Hola. ¿No está encendido? Cristian, no está encendido. Ya está ahí, ya está ahí. Boa tarde a todos e a todas. Antes de dar comenzo á sesión ordinaria da Corporación Municipal, facemos un minuto de silencio. Moitas grazas. Damos comienzo á sesión ordinaria da Corporación Municipal coa seguinte orde do día. Aprobación se procede da acta da sesión anterior levada a cabo o día 28 de xullo, así como o extraordinario urxente do 30 de xullo de 2026. Dámolas por aprobadas. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é o expediente 5.825/2026. Aprobación inicial se procede do expediente de modificación de crédito 3/2026 na modalidade de crédito extraordinario. Ten a palabra o señor Represas. Boa tarde. Traemos un expediente de modificación orzamentaria por crédito extraordinario mediante a baixa de crédito de outra partida de gasto non comprometida, unha vez comprobado que é reducible e non repercute en ningún servizo, de acordo co seguinte detalle co que vou a explicar de seguido. No pleno anterior, traxemos un suplemento de crédito para financiar a liquidación da obra da nova escola municipal, así como as obras de urbanización. Todo ese importe económico meteuse nunha partida que se titulou Nova Escola Infantil, pero o contido económico desa partida afectaba tanto a situación, é dicir, a urbanización da nova escola infantil, como tamén a urbanización do lugar que ocupaba a antiga escola infantil. Para darlle, unha vez que está en licitación, o parque que collerá toda aquela zona da antiga escola infantil, esa está, como decía, en proceso de licitación, para darlle seguridade xurídica a esa, digamos, contrato, pois decídese realizar unha transferencia desa partida chamada Nova Escola Infantil a unha partida pois de parques e xardíns, que é Parque Público da Feira Bella, por importe de 256.385,69 euros. E nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Ucha. Sí, boa noite a todos e a todas. E antes de comezar, pois, desde Pontareas en Común, pois, seguir denunciando a masacre, o xenocidio que sucede en Palestina, que fora dos focos mediáticos sigue día tras día pois asesinando nenos e nenas, homes e mulleres, e siguen condenando a poboación gazatí especialmente a unha situación inhumana. Tamén mostrar todo o noso afecto, o noso cariño e a nosa solidariedade coas vítimas do Tarajal, coas vítimas da indecencia, coas vítimas da migración. 142 vidas que se sepan aniquiladas por culpa dunhas fronteiras absurdas que condenan a gran parte da poboación a unhas condicións de miseria. Ante os discursos de odio
da bancada da dereita ante os discursos xenófobos e racistas dos líderes do Partido Popular, denuncia absoluta. Dende Ponteareas en Común, todo o noso amor, todo o noso cariño a familias, aos seres queridos das 142 víctimas, así como toda a nosa forza e todo o noso amor ás persoas que agora mesmo deambulan sin ningún tipo de protección, sin ningún tipo de compromiso e responsabilidade pública por parte do Goberno do Estado español pola cidade de Ceuta. Dende aquí, dende Ponteareas, polos dereitos humanos, reivindicamos unha saída xusta a esa realidade. As persoas non migran por capricho, as persoas migran por necesidade. Poñerse de perfil ante eso e poñerse de perfil ante a barbarie. Non denunciar eso e non estar á altura do momento. Dito isto, isto non é un punto, un expediente técnico. Este é un expediente político. Mira, Fran, se te esqueceu decir varias cousas. O pulmoncito nos vai a costar 256.385,69 euros, cunha imaxe de inteligencia artificial bastante bonita, pero un pouco absurda, porque, bueno, elimina incluso edificios que existen, publicado nas vosas redes sociais, na do Partido Popular, incluso antes que nas redes oficiais do Concello de Ponteareas, pero claro, se vos olvida contar todo o que hai detrás de eso. Detrás de eso hai máis de 100.000 euros en obras na vella escola infantil nos últimos anos que foron derrubadas cunha pala. 47.795 euros no proxecto de demolición. 85.326 que seguramente vamos a ter que devolver por culpa do capricho da Concelleira de Urbanismo e da Alcaldesa. E 2.964,50 euros na Dirección de Obra e Coordinación de Seguridade e Saúde do proxecto. Todo isto suma 492.471,19 euros. Isto é o que custa o capricho de Silvia e de Nava. Esta é a realidade que obviaches. E ademais é unha cousa bastante curiosa, para que a xente en casa non se entenda. O proxecto de demolición custou 39.500 euros sin IVA. Curiosamente, 500 euros menos que o límite dun contrato menor de obras. Si a nadie lle chama atención que todos os contratos menores vayan, os de servicios, vayan casi a 15.000, que é o límite legal, e os de obras vayan casi a 40.000, que é o límite legal, ou é inxenuo ou non coñece a administración pública. Esta é a realidade, que o que traedes hoxe aquí é seguir hipotecando o Concello de Ponteareas por un capricho político e persoal que nos vai a costar 492.471,19 euros, máis todo custe identitario de demoler un edificio, máis todo custe material de demoler un edificio. A ver se eres capaz de darnos resposta a eso, por favor. Moitas grazas, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández. Gracias, alcaldesa. Ben, concelleiro, vostede intenta tratar este tema como un simple expediente de un crédito que se vai minorar nunha suplantación de crédito que se fixo no seu día. Pero, evidentemente, evita vostede falar do que temos que falar hoxe aquí. E por que vostede fai isto? Vostede no seu día incrementou, e o explicou vostede, unha partida para a liquidación das obras e urbanización da nova escola infantil. E hoxe vostede trae aquí unha minoración nesa partida. Parte vostede dese crédito suplementado, pero nos preguntamos, estaba realmente destinado ás actuacións de urbanización da antiga escola? Vostede o acaba de afirmar aquí, que por un erro que se meteu todo nesa partida. Entón, se estaba destinado a iso, por que non se detectou ese erro e se mete nesa partida? O expediente que vostedes traen non nos permite comprobar con claridade que non se está empregando esta modificación para correxir unha deficiente planificación orzamentaria anterior. E por iso nos lle facemos as seguintes preguntas. Que importe dos iniciais de 765.000 euros da partida da nova escola está actualmente comprometido, adxudicado ou vinculado a obrigas, porque iso non aparece no expediente? Que informe ou documento acredita que os máis de 250.000 euros que agora se dan de baixa son efectivamente crédito non comprometido e que a súa reducción non afecta á escola?
E o máis importante, pode garantir o Goberno que esta baixa non ten ningunha relación coa necesidade de afrontar o eventual reintegro de fondos europeos derivado do seu capricho? Mire, este expediente, ademais, ten un informe desfavorable da intervención que di que probablemente non se cumple co obxectivo de estabilidade orzamentaria. Insisto, concelleiro, vostede non, foi a alcaldesa e a concelleira de Urbanismo, decidiron, a pesar das advertencias da oposición, decidiron tirar un edificio municipal e agora imos ter que asumir os custes do seu capricho. Quen vai pagar todo iso, concelleiro? Don Pueblo, como sempre. Verdad? Quen vai asumir a responsabilidade de nin sequera parar a analizar o que lle estábamos dicindo, que non se podía tirar con ese edificio, xa non porque vostedes non quixeran, sino porque había fondos europeos comprometidos aí? Por que intenta vostede pasar de alto por ese expediente? Eu a verdade dubido que isto non este relacionado coa incoación do expediente de reintegro que teñen vostedes en riba da mesa. Por certo, ao que este grupo municipal pediu acceso xa dende fai máis de 5 días e de 10 e de 15 e seguimos agardando a que se cumpla coa lei e se nos permita a fiscalización aos grupos da oposición. Moitas grazas, señora Fernández. Ten a palabra o señor Bouzó. Ben, boa tarde a todas e todos. Abril de 2026, abre a nova escola infantil no Parque Ferroucha. Maio de 2026, inaugúrase oficialmente a nova escola infantil. Xuño de 2026, o Goberno solicita un préstamo de 3,4 millóns de euros. 523.000 son para a partida da escola infantil, da nova escola infantil, porque, segundo os seus propios documentos, trátase de gastos xa xustificados que necesitan habilitar o crédito para o seu pagamento, sendo un pago que non pode demorarse para o cal non existe crédito. Resumindo, escola construída, rematada, inaugurada e, a pesar de que foi financiada case nun 80% por outras administracións, non teñen cartos para pagar as obras realizadas, así que piden un préstamo. Agosto de 2026, pleno de hoxe, só 2 meses despois, este Goberno quere destinar 264.000 euros a reformar o Parque da Feira Bella e para iso pretende retirar case 256.000 euros desa partida para financialo. É dicir, en xuño piden un préstamo porque facían falta medio millón de euros de forma urxente para un gasto específico e non demorable e resulta que agora sobran 256.000 euros. Onde está a súa credibilidade, señor Francisco Jesús? Onde está a credibilidade do seu goberno, señora alcaldesa? O suplemento de crédito do mes de xuño estaba inflado ou a baixa que agora vostedes propoñen deixa gastos sen cubrir. Porque, claro, pretenden justificarse argumentando de que o que fan é puntualizar que parte do préstamo solicitaban para a urbanización da Feira Bella. Vostedes dixeron iso tamén nas comisións e que non o especificaban ben. Pero é que minten descaradamente. A solicitud deste préstamo é de xuño e resulta que este proxecto está asinado no mes de xullo. Entón, como é que vostedes xa tiñan previsto antes de ter incluso o propio proxecto e xa sabían a cuantía antes de estar o proxecto asinado polos técnicos? O que pasa é que non hai rigor na xestión económica deste Concello, nin planificación, nin nada. Hai improvisación. Improvisación e ir poñendo parches que xustifiquen as súas decisións. E se seguimos lendo o documento, literalmente din que o motivo de tramitar este expediente ven determinado pola necesidade de executar durante este exercicio a creación dun parque público na contorna da antiga Escola Infantil Municipal, actuación para que non existe crédito específico no orzamento vixente. Pero vostedes non dicían que isto non era unha improvisación. Resulta que tan planificado estaba, tiñan vostedes tan previsto que non tiña nin liñas, nin financiamento, nin formaba parte da súa estrategia de infraestructura verde, nin estaba sequera o proxecto no principio de ano, porque o proxecto é do mes de xullo. Esa é a súa planificación, señores do Goberno. O que pasa é que vostedes
o que están é querendo retorcer todo para buscar a xustificación da demolición da escola infantil e van improvisando para utilizar o diñeiro das veciñas e veciños a cubrir os caprichos do goberno e da alcaldesa. Ese é o fondo da súa proposta, xustificar a demolición da escola infantil, porque, ademais, como xa lle comentaban aquí, este expediente pois ven uns días despois, inician uns días despois de que se recibise a notificación que confirmaba o que xa lle viñamos advertindo, que a demolición injustificada e caprichosa que impulsaron da escola infantil podía ter graves consecuencias económicas. En esas estamos. A Dirección Xeral de Cooperación Autonómica e Local abriu xa un procedimento de reintegro deses fondos europeos polo incumplimento da obriga da durabilidade. O Concello alegou, rexeitaron as súas alegacións, agora volveu a alegar no período de audiencia, pero todo apunta a que vamos ter que devolver eses 85.000 euros. Quen vai asumir a responsabilidade disto? En definitiva, confírmase o que viñamos dicindo, unha demolición absurda, caprichosa e que lle vai causar moitos problemas económicos a este Concello. Nada máis por agora. Moitas gracias, señor Bouzó. Ten a palabra o señor Represas. Sí, señora Fernández decía que como que justificara que este diñeiro xa estaba previsto para iso, non? Pois está publicado. Fai, eu creo que 15 días ou 3 semanas aproximadamente, está publicado o contrato de obra do parque, non? E aí, nese contrato, na memoria justificativa, fala do financiamento desa obra e di expresamente que está vinculado a isto, que xa estaba solicitado, a esa operación de crédito que se solicitou, se aprobou, xa se ingresou, o sea, todo iso. Simplemente é que, cando se falou de urbanización, hai urbanización na nova escola e urbanización na antiga escola. Todo o restante, o sea, se o total que se pediu, que era en torno a casi 500.000 euros, se lle restamos esta parte do parque, a parte restante estaba comprometida na liquidación da obra da escola infantil e na urbanización da nova escola infantil. Non hai máis que iso. Simplemente que esta partida estaba xunta con aquel. A urbanización xuntouse todo e púxose erróneamente un título que era nova escola infantil. Tenía que separarse. Ou había unha partida que puxera antigua nova, pero iso non está de todo correcto, sino que é mellor metelo en Parques e Sardíns e ponse. E así se está anunciado, fai 3 semanas, no expediente de licitación que está publicado para facer o parque. Así que aquí non hai nada, de sanción e todo isto, se isto son esos cartos, o sea, non. E despois, se queren falar de xestión de fondos europeos, bueno, pues facemos un pleno monográfico de xestión de fondos europeos e falamos da xestión de DUSI, da xestión de IDAE, todo iso, e damos conta. Moitas gracias, señor Represas. Ten a palabra o señor Ucha. Cando vai ser o pleno, Fran? Poñemos data ahora mismo. Comprometedevos a facer o pleno. Hai un compromiso real por parte da alcaldesa ou é un farol? Va haber un pleno extraordinario para falar de fondos europeos ou vamos a utilizar os posts de Facebook para responder cousas que nada teñen que ver e utilizar páxinas institucionais e fondos institucionais para comprar periodistas e para comprar prensa? Vamos a facer o pleno extraordinario, alcaldesa? En principio non. Entón, por que lanza o farol o teu portavoz? A nós nos gustaría falar deso, claro que sí. Nós non somos responsables do que fixo o anterior goberno. Agora, nós estamos dispostísimas a analizar todo o que sexa necesario analizar. Agora ben, el Itumás, isto xa caducou. Esa lógica xa caducou. A política camberrera e a política do fango xa está caduca. A peña está cansada deso xa. Vas a pedir disculpas como goberno dos 85.000 euros? Os compañeros de goberno teñen algo que decir? Algún concelleiro desa bancada ten algo que decir? Algún concelleiro desa bancada ten capaz de mirar os ollos a xente e decirlle que foi un erro tirar a escola infantil? Ou só vades a decir nos bares? Claro, porque se só vades a decir nos bares, tamén decidiu aquí. Asumide que é un erro. Hai unha persoa dese goberno que o dixo. O custe xa se veu. Desde entón, tuvo que desaparecer. Se lle quitaron incluso as competencias. Pero asumide a responsabilidade de tirar un edificio público. E que estamos falando de 500.000 euros, de custe. De custe. Para vender un pulmón verde que científicamente é insostible. Que as fotos o aguantan todo.
pero nadie va a asumir responsabilidades, nadie va a pedir disculpas, nadie va a decir, oye, pues sí, igual foi un erro. E tú máis, ni unha sola resposta a Pontaredes en Común, Fran, ni unha sola resposta. Eu entendo que é moi fácil a mochila do anterior goberno, non sei que, pero algunha resposta para construir unha Pontareas diferente, unha Pontareas nova, unha Pontareas que non deixa ninguén atrás, unha Pontareas que non funciona en caprichos e propaganda. Algunha resposta. Algunha resposta. A ver se os máis serios vamos a ser nós. A ver se os máis legais vamos a ser nós. A ver se os que máis estamos dentro dos marcos democráticos vamos a ser nós. A ver se aqueles que levamos anos coa denuncia legítima de ilegalidade nas rúas vamos a ser os máis legalistas. Porque ni media disculpa. Mira, nós decimos as compas da bancada e non nos vamos a cansar de decir a esta xente se lle gaña na rúa e que non hai outra forma. Non vai outra forma que gañarlle na rúa, que activar a movilización social, que explicarlle a xente as chanchulladas que fai esta xente. Non hai outra forma, non hai máis forma, porque este vocabulario é moi complexo para a cidadanía, pero o que se traduce é que estamos pagando os caprichos persoais da alcaldesa, os caprichos do goberno, o estamos pagando cos impostos da veciñanza. E isto hai que explicalo, e hai que ir porta a porta, e hai que ir barrio a barrio, e parroquia a parroquia, explicando que o deste goberno é un auténtico desastre, e os cómplices están aí arriba. Moitas grazas, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández. Señor concelleiro, eu entendo que vostede está admitindo que, bueno, que foi un erro na tramitación no seu momento, perfecto. Pero hai aspectos que quedan sin explicar. E o papel o soporta todo. Necesidade de executar durante o presente exercicio a actuación da creación do parque público. Cal é a necesidade? Porque, claro, poñer así palabras sin máis. Transformación do espazo que ocupaba dito edificio nunha gran zona verde e parque público. Non sei, parece que imos crear o Parque do Retiro. Señor concelleiro, hai unha realidade, e a realidade é que o capricho da alcaldesa e o capricho da concelleira supuso que o 24 de xullo entrase neste concello unha incoación dun procedemento de reversión de fondos europeos. Esa é a realidade. E vostede pode decirme, bueno, pero que hai moitos concellos tamén pois que perden fondos europeos. Ben, vostedes, por exemplo, renunciaron a máis de 600.000 euros da Diputación na humanización dunha rúa, nada máis chegar, non? Pero que non é o mismo deixar de ingresar cartos, non é para nada o mesmo que ter recibido cartos para unha finalidade e despois facer aquelo que a un lle peta. Esa é unha gran diferencia, concelleiro. E a verdade é que este concello vai ter que asumir máis de 80.000 euros que vai ter que devolver polo seu capricho. Iba a decir pola súa mala xestión, pero que ni sequera iso. É un mero capricho. Eu lle digo que hai detrás de todo isto un intento de convencer ao Ministerio de que o que fixeron non é tan malo. Eso é por lo que estamos hoxe aquí con este punto. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Bouzo. Que mansiño está hoxe con este asunto, señor Francisco Jesús. Non se alterou vostede tanto como nas comisións. Igual é que algo de razón temos, non? E xa non hai moito que berrar para ocultar a realidade. Mire, nos repetimos, en xuño vostedes necesitaban máis de $500.000 para a urbanización da escola infantil. Pediron un préstamo e resulta que agora sobran 256.000 euros. Insistimos, estaba inflado no momento de que vostedes o pediron ou agora van a quedar gastos reais sen cubrir? E insistimos, o fondo desta proposta non é outro que xustificar a demolición, pero que non o dicimos nós. E que, ademais, os propios técnicos que redactan o proxecto, ao que nós tivemos acceso, evidentemente, porque facemos o noso traballo, din literalmente
que la demolición de la antigua guardería demanda esta actuación. Entonces, ¿era una previsión que estaba en el gobierno o es algo que demanda la demolición que no estaba por ningún sitio? Porque, claro, agora fálanos que isto é infraestructura verde, estrategia de infraestructura verde, pero que resulta que nese documento tampouco estaba. E como vostedes mesmos din nesta documentación deste expediente que traemos xa pleno, tampouco estaba consignado ninguna partida orzamentaria para isto. Por lo tanto, que planificación había? Onde estaba isto planificado? Improvisación para tentar xustificar unha decisión caprichosa e injustificada e injustificable tamén deste goberno, do Partido Popular e de ACIP neste caso, porque outro membro do goberno, como xa se dixo, desmarcouse desta cuestión. No? Claro, e despois veñemos a dicir que cando queiran falamos de fondos europeos. Por suposto, e máis, retámolos aquí. Convoquen xa, mañá mesmo, unha comisión de investigación para analizar. Sí que existe unha comisión de investigación, acuda vostede do regulamento e podrá comprobar que existe unha comisión especial de investigación. Convoquen a mañá mesmo, dennos acceso a toda a documentación e debatamos aquí sobre os fondos europeos. Cando queira, coa documentación que queira, coa que obre no poder deste Concello. Nos, dende logo, ningún problema. Vostedes queren, dicían nas súas redes sociais, transparencia, rigor e responsabilidade. Nos tamén. Por iso, retámolos. Convoquen xa esa comisión informativa ou ese pleno extraordinario que queiran, faciliten toda a documentación e falemos para deixar xa dunha vez por todas de ter que aturar os seus bulos constantes que non son outros que despregar unha cortina de fume para que non se fale do real, de que Ponteareas está en risco severo de perder fondos europeos, de ter que devolver fondos europeos pola súa nula capacidade de xestión e polos seus caprichos. Para justificar os caprichos da alcaldesa e do seu goberno, vamos ter que pagar o diñeiro de todas e de todos. Volveremos falar seguramente diso neste pleno. Moitas grazas, señor Bouzó. Como turno de peche ten a palabra o señor Represa. Pecho con dúas cuestións. O Partido Socialista decirlle que antes olvideime que non hai que faltar a verdade en dúas cuestións. Primeiro, non hai ningún informe desfavorable de intervención. O informe de intervención é favorable, vale? Entón non pode decir que é desfavorable porque é mentira. E despois, acaba de decir que perdemos unha subvención de 600.000 euros da Diputación de Pontevedra. Iso é outra mentira, ou faltar a verdade. O que fixemos foi cambiar, en vez de invertir 600.000 nunha cousa, dividímolo en diferentes actuacións, en diferentes obras que se están ao servicio de todos. Entón, non mita, por favor. Despois, Miguel, señor Bouzó, disculpe, non, eu creo que o entende, pero non quere entender. Insisto, toda a partida económica estaba metida en urbanización da escola infantil. Aí xuntouse a urbanización da nova escola infantil, a contorno do edificio, e a urbanización da antiga gardería municipal, que se traduce nun parque. Estaba aí todo incluído. Non é tal. Efectivamente, nós cando presimos un proxecto, marcamos un importe. Vostede cando quere facer unha casa ou quere facer algo, dice, pódeme gastar tanto. Pois pídese, faise un proxecto. Iso é o que se fixo, nada máis. Moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que a aprobación se procede da proposta de alcaldía das datas correspondentes aos festivos locais do Concello para o ano 2027. Ten a palabra o señor González. Boas tardes a todos e a todas. O primeiro é que traemos hoxe a este pleno a proposta de fixación dos festivos locais para o exercicio do 2027. Para isto chegamos a articular dous procesos, unha consulta aberta directamente cuantificable ao comercio local mediante o grupo de difusión que temos no Concello cos cerca de 170 establecementos, e con un resultado de 33 establecementos que participaron, 31 votos a favor e 2 pois que a fecha lle daballe igual. Despois isto ratificouse de forma transparente na Mesa Local de Comercio que se celebrou o día 27 do mes de xullo
Bueno, a conclusión é que o luns 31 de maio de 2027 sería unha xornada que posterior ao Corpus Christi, que sería o festivo, e despois sería o miércoles 29 de setembro, que foi un pouco o que se tratou de ratificar cos comercios do noso pobo. Nada, moitas gracias. Moitas gracias, señor González. Ten a palabra o señor Ucha. A verdade é que isto, no, que non ten tampouco unha profundidade política transcendental, no? Estamos falando de determinados festivos locais que nos corresponde, que son dous, demostra o modus operandi do goberno, no? Ricardo, me podes ver aos ollos, se queres, porque me estou falando contigo, sabes? No, simplemente por educación, nada máis, É curioso, no? Porque vendes como un proceso participativo unha enquisa en WhatsApp que decía festivos locales Pontareas, estos son los días que proponemos para el año 2027, Corpus 1 y 31 de mayo, San Miguel miércoles 29 de septiembre, por ser el propio día, confirmar el día 29 ya que es miércoles, me parece perfecta la fecha, prefiero outro día. Eso é o proceso de participación que fixo o goberno para determinar os festivos, e iso aparece no informe, no? Tú cando lees o informe dices, hostia, aí hubo algo serio, sabes? No, un grupo de WhatsApp de 170 onde non están todos os comerciantes, eso o primeiro, que responde 33 persoas de 170 e que só se limita aos comerciantes, é dicir, como se os festivos non afectara ao común da cidadanía. Mira que fácil sería que ata o goberno de Mondariz, que está aquí al lado, o goberno do Partido Popular, que non é Marina Leda, fixe un proceso sinxelo, unha enquisa aberta e pública para determinar os festivos. Mira que fácil era. Así de fácil. E xa está, era tan sinxelo como eso, sabes? Es que non se negocian nin os festivos. O sea, hai un rollo, no, la cabeza dice, son estos días porque hai que ir a misa e punto. Xa está. E se acabou. E que non le guste, que non le guste. E que está a tope. Bueno, pues que non se fan as cousas así, evidentemente. Porque o impacto que ten sobre a cidadanía, pois polo menos que a xente decida, e xa está, é tan fácil como eso. Non 33 comercios. Que nos falamos con comerciantes, e nos dixeron, mira, ese grupo é que nin o lemos. Nin o lemos, porque é tan absurdo que nin o lemos. Estamos aí por educación. Porque todo ven imposto, porque non hai capacidade de negociación, porque sempre as propostas venen impostas e demais. Palabras textuais. Palabras textuais. Non foi un comerciante, nin dous, nin tres. Non, 300 non. Pero casi tantos como os que contestaron en enquisa. Mira tú, que curioso. Entonces, hombre, se propón un luns de Corpus, vale, ben, non sei que, é o habitual, e un mércores que, mayoritariamente a xente, cando lle preguntas, dice, hombre, un mércores non cadra moi ben. Tan sinxelo como eso. É que algo tan fácil, algo que non ten carga ideolóxica, que non sei que, pero non. La alcaldesa dice, estos días, punto, se acabó, aquí mando yo, ya está, hasta luego. Bueno, pues Pontareas en Común non va a entrar nese xogo, evidentemente. Moitas grazas, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández. Gracias, alcaldesa. Antes de entrar a debatir o fondo de este punto, como non se me iba a permitir falar no punto anterior, señor concelleiro, paso a ler literalmente informe de intervención. Tendo en conta que se trata dunha previsión cos datos cos que contamos a data de hoxe na contabilidade, a corporación non cumpriría co obxectivo de estabilidade orzamentaria. Intervención. Ben, atendendo ao punto que traemos aquí dos festivos locais, señor concelleiro, vostede está todo orgulloso dunha proposta que foi secundada por apenas o 19% dos comercios desta vila e que non se tivo en conta ao resto dos que formamos parte dela, non? O máis preocupante de todo isto, porque ao final, bueno, tratase de buscar pois un consenso agora de establecer eses festivos locais, bueno, pois é algo entendible, que non, ademais non provoca ningún tipo de discusión, é algo que se trae todos os anos, pero é que hoxe, a proposta que trae hoxe aquí ten un trasfondo importante. Por que vostede ten que recurrir a un grupo de WhatsApp para falar dos festivos locais? Que é o que fixo vostede como concelleiro da área durante todos estes anos? Disolver as asociacións?
Que fixo vostede por unificar o comercio? Absolutamente nada. Por eso acabamos tendo que recurrir a uns grupos de WhatsApp para poder saber a opinión dun colectivo importante nesta vila, porque somos unha vila eminentemente comercial. Gustaríame que me dera resposta a isto, señor concelleiro, independientemente de que, bueno, o luns de Corpus é tradicionalmente todos os anos o festivo, un dos festivos que temos, e outro festivo sí que é verdade que coincide con San Miguel, pero un mércores é verdade que non se entende moi ben que a proposta do festivo sexa o mércores. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Bouzón. Ben, xa se comentou aquí, non? Os festivos, que tradicionalmente era algo que viña a este pleno sin maior fondo, algo que normalmente se consensuaba, se chegaba ás comisións xa cun consenso entre os grupos políticos, pois nos últimos anos ven sendo pois unha anomalía máis da acción deste goberno. O ano pasado trouxeron o de urxencia porque se despistaran, porque a última hora, porque tal, sempre a correr no mes de agosto, última hora. Este ano, pois o que xa lle comentaron, un grupo de WhatsApp aos comerciantes, como tamén xa dixeron aquí, pois moitos comerciantes consideran ese grupo de WhatsApp un grupo onde reciben spam, por chamarlle de algún xeito, reciben publicidade do Concello, bueno, que está ben, non dicimos que non o poida haber, estaría ben que estivese, que fose máis amplo e que participase todo o sector comercial e hosteleiro de Pontareas, pero sin entrar nesa cuestión. Cal é a participación que houve aquí? Esa enquisa de WhatsApp non houve nada máis. Os grupos políticos da corporación, que decíamos, bueno, pues igual teñen algo que decir, representan a boa parte da poboación, pois nada, simplemente se nos convocou a esa mesa local de comercio, unha convocatoria daquela maneira, por correo electrónico, desde o venres para o luns, bueno, en fin, o de sempre, non? Xa non nos sorprende nada. E despois, bueno, xa aceptando que non se teña en conta a corporación, porque a verdade é que sería difícil de explicar, non? Claro, non nos teña en conta para nada, pois claro, chamalos para falar dos festivos, pois mira, los borramos tamén del mapa e xa está, xa non lle preguntamos tampouco nin polos festivos, non? Entón, claro, miramos que sectores se consultou, podríamos pensar, pois a comunidade educativa, pois que ten certo sentido, por exemplo, non? A comunidade educativa, pois precisa saber deses festivos locais, algúns xa levan tempo preguntando cando van a ser, a comunidade educativa tampouco se lle consultou. O tecido social da vila, pois, claro, ese grupo de WhatsApp, o que hubo que recurrir, porque precisamente vostedes, si poden colgarse a medalla de algo, de ser capaces de desactivar todo o tecido, a unión comercial que pudese haber e desactivar todo tipo de iniciativas. Cando vostedes chegan ao goberno había 2 asociacións de comerciantes, agora mesmo temos 0. Iso é agora mesmo o seu balance, non? Entón, claro, teñen que recurrir a un grupo de WhatsApp no que contestaron pois 30 persoas e esa é o aval que pretende que lle demos a esta proposta. Esta proposta que, por certo, pois rompe tamén un pouco con esa dinámica habitual, non? De que sexa un luns, de que sexa un venres. É certo que ten sido o día de San Miguel, pois habitualmente, claro, cando cadra un mércores, pois sempre nos cuestionamos que facer, non? Si pasalo o luns, si pasalo o venres, pois iso é o que implica diálogo, sentarse, falar, consensuar, participación. Iso é participación. Por lo tanto, nos tampouco vamos a entrar neste xogo de querer vir aquí, de querer impoñer estas cuestións sin ningún tipo de participación real e aínda por riba disfrazar de participación unha enquisa nun grupo de WhatsApp que xa se reproduciu literalmente antes polo compañeiro de bancada e que non vamos a volver a ler aquí. Moitas grazas, señor Bouzón. Ten a palabra o señor González. Bueno, isto que demostra é que a teoría sábena de maravilla. O triste é que realmente teño que darlle a razón á xente da calle, aos establecimentos comerciales, de que ustedes pasaron por aquí 8 anos de puntillas. Porque decir o que están dicindo ustedes de que non hai consenso, cando ustedes o que facían é directamente unha reunión con 3 personas e escollían os festivos locales sin ter en conta a nadie, habendo unha asociación de comerciantes na que na reunión solamente iban 3 comercios, pois a verdade que deixa moito que desear. Entendo que o que teñen é envexa do traballo feito que estamos levando, sinceramente, que se mira na calle. Entendo que é iso, non? O consenso, pois,
Fíxose con unha enquisa a través de WhatsApp porque realmente o resultado é espléndido e non hai spam, como di usted, nin publicidade. Utilízase para fins municipales e o resultado é, como lle podo decir, é impresionante. O retorno que temos da xente que nos consulta indo xa tarde, 30 e pico comerciantes de hostelería reportando información. Entón, podría dicir moitas cousas. Entendo que ustedes pasaron 8 anos de pés puntillas e agora veñen a dicir que hai que consensuar con educación, con non sei que sectores, cando ustedes na alcaldía 3 personas decidían o que tiñan os festivos. Entón, que me van a dar? Leccións a mí de comercio? Hai que salir á calle e mirar o que dicen de ustedes calquer comercio de Pontareas. Extrañame moito que, como dice o señor Ucha, que 30 comercios digan que non utilizan a plataforma, porque podía decir perfectamente que na usan, como todo, hai ferramentas que a xente lle ve utilidade e outros non. Por eso despois envían correos ou andan preguntando. Pero non é para utilizar correos spam nin publicidade. É un servicio que o que trata de mellorar o servicio do ayuntamiento noso co comercio. E asegúrolle que funciona. Moitas grazas, señor González. Ten a palabra o señor Ucha. Cando se refire a vostedes, é a eles dous, dices. A todos, non? Que nós non gobernamos. Pas que vostede está despistado. Está despistado ou igual estrategia de partido, tamén pode ser. E vostede se convertiu nun señor fiel. Porque, bueno, claro, vai no pellejo. Evidentemente, a fidelidade se premia nesa organización. Lógicamente, como calquer boa mafia, pois a fidelidade é algo importante, non? Pero mira, nós non gobernamos. E o día que gobernemos, asegúrolle que o vai a notar. O vai a notar, de verdade. O vai a notar. Eu xa lle expliquei moitas veces como é a nosa forma de funcionar. E vos reídes de nós. Vos reídes da nosa forma de funcionar. Como? Vai haber unha que non lle escoitei. Non lle escoitei. Que como sempre está... Que non sei o que dixo. Que vai haber? O comercio vai a mellorar. Sí, o comercio xa vai a construir entre os comerciantes, claro. Que como a política é esa, é poñer a orella, escoitar, decidir, consensuar, debatir moito, levar ideas, é así como se construye. E que non estamos acostumados a iso, non estamos acostumados a ir nas 2, ás 3 da mañá para casa das asambleas, a convocar asambleas permanentemente, e estamos acostumbrados a eso. E vos reídes de nós. Nós creemos nese modelo, no modelo de participación radical. Vos credes en estruturas jerárquicas, nós non. E, home, se vostede lle parece bo resultado 33 persoas de 170, bueno, pois, se iso parece magnífico, se iso parece espectacular, nós non cuestionamos que exista un grupo de WhatsApp operativo para facer... Por suposto, se é útil, estupendo, non había máis, como tantas outras. Agora, cando te atopas nun documento oficial unha mostra de eso, que dices, no, parece que esta é a vía oficial. No, é un grupo de WhatsApp onde responderon 33 persoas de 170. Esa é a realidade. Algo que concerne a toda a cidadanía, a todos os sectores productivos, a toda a cidadanía que fai vida, aos coidados, a todo, absolutamente a todo. Porque unha persoa que coida tamén necesita saber cando son os festivos. E a conciliación necesita saber cando son os festivos. E vos esquecedes todo eso, porque entendedes o Concello como unha empresa. E eu entendo, Ricardo, si non teño nada personal contra ti, home, non teño nada personal, pero vostede entende isto como unha empresa, eu non. Poderes en común entende isto como outra cousa, que a política é outra cousa. Entón, bueno, se vostede quere seguir confundindo a cidadanía con esa estrategia de partido de querer meter a PEC, que cando non é PEC que Podemos e non sei que, e toda esa mierda bazofia que mandades en redes sociais para confundir a cidadanía, home, a nós tamén a veces algo de ego nos entra, porque dice, algo tenemos que estar facendo ben para que teñan que facer eso. Algo tenemos que estar facendo ben, para que teñan que disimular quenes somos. Acabo xa, alcaldesa, non se poñeros, acabo xa. Vale, entón, algo ten que pasar, decir, nós non estivemos no goberno, o levo repetindo isto en numerosas ocasións. Entón, por respeto á cidadanía, cando responda esta bancada, se non nos quere responder a Pontareas en Común, non lle vamos a responder. Vamos a responder aos outros dous. Por respeto á cidadanía, por crear unha democracia informada, porque do contrario é ruído e barullo. Vale, entón, bueno, vamos a debatir con un pouco de rigor, por favor. Ten a palabra a señora Fernández. Señor concelleiro, se vostede está satisfeito coa participación por WhatsApp e vostede cree que está facendo unha boa labor co comercio con esa participación, eu lamento moitísimo. Mire, cando nos gobernamos, creouse unha asociación de comerciantes para tratar de unir a todo o comercio e, dese xeito, traballar con eles para potenciar o comercio.
E vostede dice que nos reuníamos con 3. Home, reuníamos coas asociacións, señor concelleiro, porque mire, cando neste concello se convoca unha mesa de negociación, non van 4 persoas. Sí, claro, físicamente van 4 persoas, pero son os representantes sindicais de todo o personal deste concello. Pois coa Asociación de Comerciantes é o mesmo. Ese é o traballo e a labor do concelleiro, unir o comercio e traballar con eles para mellorar a actividade comercial. Insisto, vostede ciñes únicamente aos comerciantes a hora de establecer os festivos desta vila. En esta vila hai moito máis colectivo que os comerciantes, non? Aos que tamén hai que escoitar, pero non a un 19%. Señor concelleiro, eu lamentando moito, creo que igual vostede debería adicarse menos a viaxar, Brasil, Orotava, etc., e dedicarse máis ao comercio desta vila, a crear unión. Claro que igual vai pois na súa ideoloxía, non? Canto máis separada este a xente, mellor. Canto menos unión haya, mellor, non? Porque, claro, unha poboación organizada, facer frente a iso, entendo que é moi complicado. É máis fácil manexar ti por aquí e ti por o outro lado. Lamentamos que esa sea a súa decisión de levar a Concellería de Comercio dese xeito. E lamentamos eso, que non houbera unha bondade de intentar chegar a un acordo para vir a este pleno xa co acordo feito dos festivos locais. Moitas grazas, señora Fernández. Ten a palabra o señor Bo. Señor concelleiro, vostede di que nos reuníamos nesa mesa local de comercio para decidir os festivos con 3 persoas. Bueno, coas que nomeaban as asociacións. Vostedes con cantas persoas se reunieron na mesa local de comercio do sector do comercio? Con 0. Cantos comerciantes participan nas súas mesas locais de comercio? 0. Que di a mesa local de comercio? Que di, perdón, a Lei de Comercio de Galicia sobre as mesas locais de comercio? Por exemplo, sobre as feiras de oportunidades, que di a Lei de Comercio de Galicia? Entón, claro, cando queira presumir, o mellor hai que ter cuidado e saber se se ten a suficiente rigurosidade para poder presumir de según que cousas, porque vostede pode estar orgullosísimo do comercio, por suposto, como estamos todas e todos, porque son os que se esforzan cada día en, bueno, pues, ter o seu negocio vivo e manter Pontareas con vida. Pero claro, que veñan vostedes a presumir de según que cousas, pois deixa bastante que desexar, non? Porque claro, vostede, insisto, di que nos reuníamos con 3. Eu retolle tamén, saque esas actas e a ver con que nos reuníamos nós e a ver con que se reunían vostedes, porque, home, que vostede, que dirixindo a área de comercio non digo que fixera desaparecer, pero sendo vostede o responsable, non hai tecido asociativo comercial. Cando vostede chegou a esa concellería, había. Non sei se vostede foi o responsable ou non, pero igual algún día nos podrá explicar que fixo vostede para que non se perdese ese asociacionismo comercial. Queixase de que participaban 3, pero que está poñendo en dúbida vostede a quen nomeaban as propias asociacións de comercio? Serán os comerciantes e comerciantes as que decidan quen os representa. Quen é vostede para decir aquí que eran 3 os membros do comercio que viñan? É que está vostede enganando a cidadanía. A mesa local de comercio non implica reunir aquí a 300 comerciantes. A mesa local de comercio implica que participen representantes das asociacións. Aquí, como agora non hai asociacións, pois, bueno, vostedes van salindo do paso como poden, convócanse as mesas locais de comercio daquela maneira. Bueno, se esa é a súa forma de actuar, xa nos teñen acostumados, pero, dende logo, nos insistimos, para cuestións como estas que afectan a toda unha vila, requírese participación, requírese diálogo e requírese intentar, cando menos, poder chegar a consensos. Vostedes non é que non o consigan, é que nin siquiera o queren porque lles estorba a participación. Vostedes queren resolver o seu xeito e que ninguén lles poida mover nada do que vostedes teñen previsto. Iso é a súa participación. Moitas grazas, señor Bozón. Para o turno de peche ten a palabra o señor González. Bueno, eu sigo insistindo no que dixen. Aquí os señores da bancada de frente, cando tiñan as súas mesas de comercio, viñan as dúas asociacións con os presidentes de ambas mesas, co cual iso non se levaba a cabo unha asamblea e unha decisión que tomaban, pois,
3 personas. Non implicaba que avisaran aos centros educativos, como dicen eles. O sea, falan por falar. É así. Nas mesas de locales de comercio están todos os grupos políticos invitados, os cales non veñen. Entón, nós non temos a culpa de que eles non veñan e non estén presentes na mesa local de comercio cando se debaten estas cuestións. E si hai algún comercio, como no caso da Feira de Oportunidades, que se transmitiu a través da Xunta de Galicia, a través dun comercio do cal usted estaba presente cando se fixo a reunión. O único día que viu usted. Do resto non viu a ninguna. Porque ainda nas comisións informativas a compañeira súa estuvo dicindo que non se lle vean notificacións cando si se lle enviaban e na última usted dixo que se lle enviaran a usted. Entonces, aclaremos os temas. A min gustan as cousas clariñas. O orgullo do comercio, pois síntome moi orgulloso da situación do comercio, sinceramente, porque hai muitísima participación. Antes facía unha reunión e non viña nadie. Ahora mesmo, polo menos, hai reunións das cales veñen 20 ou 19 ou 20 e pico personas para falar sobre as actividades do comercio en Ponteareas. Moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor da proposta dos festivos. Abstencións. Votos en contra. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o expediente 737/2026. Aprobación se procede do inicio do procedimento para a determinación de responsabilidade pendente e eventual incautación de garantía definitiva coa entidade Óbolo. Ten a palabra o señor Represas. Unha vez rematado que se cesou a relación que tiña o Concello coa empresa de servicio de axuda a domicilio Óbolo ao inicio deste ano, despois de haber pasado 6 meses, que é o que indica o prego que recibe ese contrato para proceder á devolución da garantía, que sume un importe redondeando de 90.000 euros, pois agora tense que decidir pois por este órgano, este pleno, que é o que decide sobre estas cuestións, se procede ou non á devolución da garantía. Como antecedente importante está a sanción económica que se lle puxo por unha serie de incumplimentos á empresa Óbolo. Esa sanción económica, aínda que se fixe efectivo no mes, a finais do mes de decembro do pasado ano 2025, constatábase, repercutía sobre os feitos acontecidos dende o inicio dese contrato no verán do ano 2025 ata finais de outubro de 2025. Agora, o que pretendemos con este expediente é seguir depurando responsabilidades en base aos informes do responsable de contrato, en canto a que despois de interpoñer esa sanción con data 28 de outubro de 2025, desa data de 28 de outubro de 2025 hasta o remate do contrato, que foi a finais de xaneiro, sobre o mes de xaneiro, pois seguíronse mantendo unha serie de incumprimentos que se agravaron un feito trascendente, que foi a transmisión de información dunha empresa a outra no cambio que se fixo cando se contratou a actual empresa Atendo. Pois, entre ese déficit de traspaso de información e eses incumprimentos que se mantiveron despois da sanción, pois o que traemos aquí é a proposta da incautación total da garantía por importe de 90.000 euros. Habrá un período de alegacións por parte tanto da entidade avalista, que é Bankinter, como da propia empresa Óbolo, e despois terase, se hai alegacións, terase que volver a traer a este pleno para resolver definitivamente este expediente de devolución da garantía. Nada máis. Moitas grazas, señor Represas. Ten a palabra o señor Ucha. Sí, antes de ir ao punto, unha resposta rápida a Ricardo. Mira, Ricardo, xa que vai a votar en cara a vostedes se participamos ou non nas comisións, tamén é importante que lle explique a ciudadanía que convoca, as comisións non, na reunión da mesa de comercio, que convoca a reunión por correo electrónico o venres para o luns. Hai persoas desta bancada, Ponteareas en Común, o seu representante non se dedica a isto nin parcial, nin exclusividade, ten o seu traballo e ten que criar dúas criaturas. Entón, cando convocas de venres para luns, a veces é bastante complexo. E eu creo que a lealtade e o traballo desta organización política é incuestionable. E vostede máis, en primeira persoa, ben o sabe. O que pasa é que aquí ten que vostede facer o escaparate. Pero
é un pouco penoso que teña que facer esa alegación para salir dos argumentos. Pero bueno, non pasa nada. Eu entendo, reitero o que dixen antes. Entendo que estamos nun período preelectoral e que vostede tamén se ten que gañar o pan, pero intente usar outros argumentos, vale? Non intente usar argumentos que sexan torcideros para intentar deixar mal as outras persoas cando sabe vostede que non é así. O compromiso desta organización política e o traballo desta organización política con un único concelleiro que non se dedica ni parcial ni exclusividade creo que é incuestionable. Dito eso, se estamos hoxe aquí, Fran, é porque 68 días de folga, da folga indefinida de maior impacto da historia deste Concello. 68 días de folga indefinida dun sector valente, que puxo o corpo, que puxo a cara para defender os coidados deste pobo e para dar unha lección maxistral a todo un país. Algún día, esta institución premiará e visibilizará o traballo e a valentía desas mulleres. Algo que xa están facendo en outros moitos lugares, poñendo de exemplo a loita das traballadoras do SAF e que, desgraciadamente, este Concello sigue menospreciando. Isto é unha mostra máis de por que hai que municipalizar o SAF. Aí hai unha organización política que, cando se sentaba aquí, defendía a municipalización do SAF. Hoxe estiven revisando uns audios, que non uns vídeos, sino uns audios, onde esa organización política decía que era de esquerdas. Mira o que cambiaron as cousas en 3 anos. Tú mira o que cambiaron as cousas. Entón, cando se estaba aquí defendían a municipalización, pero agora defenden o indefendible. E agora isto sigue sendo a mostra de como as empresas nos toman o pelo, de como as empresas nos exprimen, de como as empresas collen os impostos da cidadanía e os trituran para sacar o máximo beneficio posible dos grandes capitais, maltratando as traballadoras, maltratando a veciñanza e aproveitándose do traballo de todos os veciños e de todas as veciñas. Esa é a realidade. E isto mostra deso. Unha empresa pirata, que se dixo que era pirata desde o primer día, que o concelleiro negou sistemáticamente que era unha empresa pirata e hoxe están traendo un punto que, por suposto, vamos a apoiar para quitarlle a garantía a esa empresa que era un auténtico disparate. E no seguinte punto teremos a oportunidade de falar da nova empresa. E temos unha pregunta desde fai uns meses metida sobre os chanchullos da nova empresa. A ver se non somos capaces de chegar hoxe aí. E vos pido, mira, unha deferencia a esta bancada. Esa pregunta que metimos as 3 forzas políticas en común, adiantada e a tratamos no punto 6 para poder falar todo á vez. E vamos a ver dos chanchullos que fan as empresas. E vamos a ver dos vínculos que hai do Partido Popular con as empresas. Vamos a contarlo todo. Vamos a explicar a cidadanía por que se privatizan os servizos. Vamos a explicarlle. Vamos a falar de ideoloxía política. Ten a palabra o señor. Moi boas noites a todas e a todos. Bueno, hoxe estamos ante un paso máis de un expediente que nunca se tiña que haber producido, non? Porque cando decimos que nunca se tiña que haber producido é porque nunca se tiña que haber adxudicado o contrato do SAF a Óbolo como se fixo, por máis que vostedes estuveran advertidos polas propias traballadoras e por simplemente preocuparse un pouco de quen era Óbolo, caso que non o fixeron. Pero evidentemente, como estamos a falar de diñeiro público e de cartos que non parten dos seus petos, pois todo dá igual. Vámoslle para diante, que despois as consecuencias pois non as vamos a pagar nós. Quen pagou as consecuencias neste nefasto contrato que se levou a cabo con Óbolo? Pois 2 colectivos claramente. O primeiro, as traballadoras do servizo, que estuveron pasando meses e meses de auténtico calvario e donde, a pesar de ter que pasar por un auténtico calvario, deron unha mostra de dignidade, como se dixo anteriormente, e gracias a elas e ao seu traballo esta empresa marchou de Pontevedra. Se non, vostedes seguirían aí xogando ese círculo vicioso e arreglando os problemas a esta empresa que agora, bueno, pois tratan de argumentar, e ben argumentado, e esperemos que o sigan facendo no conxunto do expediente para que esta garantía non sexa retornada nin un só euro ás arcas de Óbolo, porque Óbolo non merece recibir nin un só euro, nin desta garantía, nin moito menos de todo o servicio que prestou hasta este momento. Por lo tanto, evidentemente, nós vamos a apoiar este punto que vostedes hoxe traen aquí,
Pero isto non é ningún mérito do goberno municipal, nin as sancións que meteron, nin nada do que vostedes se queren vanagloriar ou distraer a atención da realidade de como empezou ese contrato. Un contrato, como digo, que nunca tuvo que ser adxudicado a esta empresa. Por lo tanto, nós o único que insistimos é que vostedes acaben por aceptar que se equivocaron, que acaben por pedir disculpas e facer un recoñecemento público ás traballadoras do SAF, que son as verdadeiras artífices de que este contrato se rescindise, e que, no que queda con respecto a este expediente, traballen con toda a enerxía para que ningún dos recursos que evidentemente teñen dereito a empresa a presentar poida ter ningún ápice de poder resolverse favorablemente á empresa Óvulo, porque non sería de xustiza de que isto acontecese. Por agora nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Pérez Prego. Ten a palabra a señor Bouzón. Sí. Brevemente, antes de pasar ao asunto, como xa mencionaba o compañero tamén de bancada, dicirlle ao señor concelleiro de Comercio que é falso o que vostede dixo no final da súa intervención. Este grupo municipal, igual que supoño que Ponteareas en Común, as últimas convocatorias non as recibiu a persoa titular, recibíronse por correo electrónico, non no correo electrónico particular de ninguén, sino no correo electrónico do Concello asignado aos grupos municipais, e recibiuse, por exemplo, na última convocatoria o venres para o luns. Entón, cando queira vostede falamos diso, ou podemos falar tamén de representación en órganos colexiados e de quen os sostenta e quen non. Cando queira falamos diso, pero coa verdade sempre por diante. E en canto ao que nos trae agora aquí, que é, bueno, pois unha vez máis ese nome que xa resoa con certa escuridade neste concello, non? Esa empresa Óvulo. E traen hoxe vostedes aquí outro expediente no que ven a confirmarse o que esta oposición advertía e, sobre todo, o que reclamaban as traballadoras, que había unha empresa que estaba incumplindo. E para iso fixeron falta case 70 días de folga, fixo falta o exemplo de loita e de dignidade de todo ese colectivo de traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar, e de non ser por elas, nós témolo claro, de non ser por elas non estaríamos hoxe aquí con esta proposta en riba da mesa, porque cando se iniciou todo este conflito, hai que lembralo, o que fixo o Concello foi compadrear coa empresa, axudarlle a empresa a incumplir o contrato. Púxose do seu lado, atacou as traballadoras e, en definitiva, preocupouse únicamente do relato, non do servizo, non da calidade do servizo, non das traballadoras, non da calidade do traballo das traballadoras, senón do relato. Vostedes preocupáronse do relato, ademais importoulles un pito. E incluso, hai que recordar, vostedes pretenderon caciquear con isto. Vostedes pretendían intentar ver os casos particularmente, individualmente, para ver se así conseguían desactivar a loita. Lembra, señor Francisco Jesús? Pásame tu nome na que te la veo yo e a ver se te lo resolvemos. Lembra? Lembran vostedes esas cuestións que lle decían as traballadoras? Oxe, isto non deixa de ser, podemos chamarlle que un parche, que por suposto estamos de acordo, por suposto que apoiamos, pero reflexionemos un momento. Canto sufrimento lle podíamos ter evitado a tantas persoas se vostedes adoptasen esta posición desde o primeiro momento, se vostedes recoñecesen desde o primeiro momento o incumprimento de Óvulo co contrato que había neste concello. Vostedes emperráronse en atacar as traballadoras en vez da empresa, emperráronse en colocar as traballadoras no punto da diana. Afortunadamente as traballadoras danonlles a vostedes e a todos, a toda a sociedade, unha lección inmensa de dignidade da que estamos orgullosas e orgullosos, e que sabemos tamén que foi punto de inflexión de moitos cambios neste concello e, sobre todo, tamén nese sector, xa non só en Ponteareas, xa non só nesta comarca, senón en todo o país. Nós, por suposto, que estamos a favor e imos a apoiar esta proposta, pero reflexionen canto sufrimento se podía ter evitado se vostedes non quixesen alongar isto hasta este punto. Nada máis. Moitas grazas, señor Bouzón. Alguna intervención máis? Nada. Pois pasamos á votación. Votos a favor. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que a aprobación se procede da modificación do contrato administrativo do Servizo de Axuda no Fogar. Ten a palabra o señor Represas. Ben, continuando co Servicio de Axuda no Fogar, agora, dende fai medio ano,
casi medio ano, está ese servicio prestando coa empresa Atendo a casi 28 euros a hora, o que representa o precio por hora máis alto de todos os concellos de Galicia, o que está pagando este concello de Pontareas. É bondade deste concello establecer o precio hora cos marxes técnicos que se estipulan e decidiuse, pois, coller o precio hora máis alto de todos os concellos de Galicia. Ademais, o obxectivo que se marcou este goberno dende que chegou é que había que atender a todos os usuarios que eran dependentes grado 3, é dicir, aqueles que non se podían valer e que estaban prácticamente encamados ou facían unha vida cama-sillón, e todos os usuarios de grado 2 que son os que necesitan gran axuda. Ben, a situación de partida é que non se atendía nen a metade dos veciños e veciñas que estaban encamados na súa cama, encamados, que non se podían mover. E o Concello non lle daba atención, estaba obrigado a darlle atención porque así teñían recoñecido ese servizo. Ben, eso era o principal obxectivo. E iso mantúvese durante anos neste Concello, a falta de atención a esos usuarios. Coa chegada e a modificación destes contratos, xa dende fai meses, todos os usuarios de grado 3, é dicir, aquelas persoas que están encamadas ou que fan unha vida moi limitada de cama, sillón, así como pasan as 24 horas da súa vida, reciben atención nas súas casas. Calquer usuario, porque isto é algo dinámico, pois por desgracia, pois van xurdindo usuarios con ese grado de dependencia máis elevado, pois en calquer momento, un momento que se recoñeza, incluso cando non se recoñeza por parte do Servicio Municipal, pero o Concello presta a atención dentro do primeiro momento, e agora estamos atendendo xa aos usuarios de grado 2. Temos a mitad atendidos e quedanos en torno a 40 usuarios agora mesmo en lista de espera que queremos atender para cumplir ese obxectivo que nos marcamos de atención por parte do Concello con este servicio axuda no fogar a totalidade dos veciños que teñen unha dependencia grado 3 e grado 2. Ben, pois para iso temos o actual contrato que xa cando trouxemos a licitación contemplaba unha modificación por un incremento de horas de o 20%, vamos a aplicar todo ese incremento e con iso consideramos que debería chegar para a atención da totalidade dos usuarios. Remato lembrando o investimento, porque non é menor. En 3 anos, 2 anos, e pouco máis, este Concello pasou de invertir 300.000 euros no servicio de axuda no fogar a máis de 2 millóns de euros no servicio de axuda no fogar. Nada máis. Grazas, señor Represas. Ten a palabra o señor Ucha. A verdade é que un concelleiro que nega a resposta xa responde por sí mesmo, non? O silencio, pois, chao pescado, non? Estamos nesas. Pois nada, así seguiremos, claro. Reducindo a política ao absurdo, a propaganda e o control dos medios de comunicación para gañar eleccións. A verdade é que vostede tiña unha oportunidade de oro para darlle pois o merecido agradecemento e as merecidas disculpas ás traballadoras que vostede ninguneou, que vostede intentou dividir e que lle deron unha mostra de dignidade colectiva á altura de moi poucos colectivos. E aí había persoas que eran votantes vosas tamén, non eran peligosas radicais de esquerdas, ni estaban manipuladas por ningún tipo de organización, nin por ningún tipo de perigoso comunista con Palestina. Dito eso, o problema do SAF e da súa privatización é o mercadeo de sempre. Mira, eu revisando onte para falar na Asamblea sobre este tema, atopaba unha noticia do 2023, 15 de novembro do 2023, onde Nava Castro decía nesas noticias que mandades aos medios amigos que publican, a verdade é que vos publican sempre, e que decía que as contas do 2024 enterraban as listas de espera grado 1, grado 2. As contas do 2023, noticia 2023 coas contas do 2024. É dicir, o orzamento do 2024 enterraba a lista de espera. Estamos no ano 2026 e seguimos con lista de espera. E non só eso, o propio informe que trae vostede hoxe aquí nos está indicando que se necesitan 88.000 horas para dar o servizo que necesitamos e se está licitando 80.000. Por lo tanto, xa de partida temos un déficit. O dice o informe. Mira, Pontareas en Común vai máis alá. Nos o respeto absoluto
as traballadoras, a escoita absoluta ás traballadoras, non sei se leva vostede moito tempo sin falar con elas, pero creo que debería volver a falar con elas, non sei se vostede é a responsable dos servizos sociais, porque empeza a haber problemas coa empresa actual, revise vostede os problemas que empeza a haber coa acumulación de horas, revise vostede os problemas que empeza a haber cos contratos das traballadoras, que non se está pagando os pluses que lle corresponden e que se está dicindo unhas horas e logo non se lle están dando esas horas, revise vostede eso, porque empeza a haber problemas parecidos. E mira, revise vostede o que está sucedendo en Valdoviño, coa mesma empresa. Revise, 2 meses sin pagar. Valdoviño, aquí ao lado. A mesma empresa, Entón, a privatización ten consecuencias. Que formula Pontareas en Común? 2 cousas. Municipalización do servizo e o modelo de éxito que se está levando no SAF en moitos lugares, que técnicamente se chama Wurztorg, pero que coloquialmente se chama Islas de Traballo. É un modelo testado, é un modelo analizado científicamente e é un modelo que funciona e que as propias traballadoras están demandando porque saben perfectamente que as súas compañeiras que practican ese modelo viven mellor, porque traballan mellor. Eso que formula Pontareas en Común, un SAF que coloque os cuidados no centro, un SAF que coloque as persoas usuarias no centro, un SAF que coloque os dereitos laborais no centro, un SAF que sea prioridade absoluta de un concello, pero desgraciadamente o SAF non dá votos. E iso é o único que vos importa a vos, a propaganda e o postureo. Porque a realidade é que xa no 2024, no 23, estabas con esta promesa, no 24 repetiste esa promesa, no 25 repetiste esa promesa, e o 26 de setembro do 2025 vos explotou un conflicto histórico neste municipio, porque nunca, jamás, escoitastes as traballadoras. E esa é a realidade. Entón, cando se vai a municipalizar o servizo? Cando entre Pontareas en Común. Cando se vai a facer un servizo de calidade? Cando se escoiten as traballadoras. Entón, insistimos, todo o respeto ás traballadoras, todo o poder para as traballadoras, todo o poder para quen sostén o servizo. E deixádevos de empresas que o único que buscan é beneficios millonarios achuchando os impostos dos veciños e das veciñas. Acabemos xa con ese modelo privatizador que o único que nos trae son desgracias. Señor Ucha, agradezo que non se exceda tanto nas intervencións súas. Como despois aproveita sempre a primeira intervención para falar do punto anterior, así como esgota o tempo. Entón, axústese aos tempos. Iso tamén é, pois, é de persoas intelixentes. Non, vostede é intelixente, por iso. Por iso, e como é moi intelixente, pois axústese que sabe facelo. Por parte de Pérez Prego. Boas noites, señor concelleiro. Evidentemente, como vostede trae hoxe aquí, é unha ampliación do contrato, cal xa está contemplado no número de horas e que, polo tanto, evidentemente, con un maior número de horas, pois a cobertura, pois evidentemente, vai a ser maior e, polo tanto, nós non vamos a estar en contra desta toma de decisión e desta ampliación do número de horas. Non. O problema está no fondo de todo este servizo, de toda esta financiación, quen ten que soportar esta financiación, que rol ten que xogar a Xunta de Galicia en todo o entramado ligado aos coidados no noso país, a financiación que está aportando o Goberno do Estado para que se mellore, se amplíe os servizos tamén na nosa comunidade autónoma e onde a Xunta, pois, evidentemente, non está á altura dos esforzos que se están facendo, non? E esa é a realidade, e a realidade dun servicio que non nos vamos a enganar. Está soportado fundamentalmente ou basicamente ou exclusivamente, por non dicir de outra maneira, no traballo e no compromiso das persoas traballadoras dun servicio invisibilizado, nun servicio que se traballa nunhas condicións difíciles, complicadas, nun entorno laboral moitas veces non o adecuado e que lamentablemente fai un ano tuvemos unha triste noticia nun concello da nosa contorna, como foi no Porriño, e que eso derivou en un protocolo de actuación donde foi asignado por todas as partes, pero finalmente a Xunta botouse fora e non quere de alguma maneira cumplir coas garantías que permitirían a esos acordos leválos a cabo. E esos acordos o que veñen a por encima da mesa é a seguridade das persoas traballadoras que prestan ese servicio e, polo tanto, tamén a calidade que este servicio debe ter para aquelas persoas usuarias. Por lo tanto, o SAF é moito máis
falar de grandes cifras. Estas grandes cifras vostedes xa as decían tamén cando estábamos falando de óvulo, de miles de horas, de miles de persoas. Logo a realidade nos levou a donde nos levou, a un conflito, a unhas persoas usuarias sin atender, a unhas persoas traballadoras totalmente desquiciadas porque ninguén as escoitaba e tiñan que soportar o mantemento dun servicio como este. E, como ben lle decía o compañero de Pontareas en Común, deberían vostedes estar atentos ao que está a acontecer. Porque, evidentemente, pasar dunha situación como era de óvulo a actual, pois, home, evidentemente notase a melloría, tampouco vamos a negalo. Pero é a situación óptima na que teñen que estar as traballadoras deste servizo. Van escoitando, non vai a ser que máis pronto que tarde teñamos algunhas noticias que nadie queremos ter. E, sobre todo, as traballadoras e as traballadores, porque son as máis implicadas con a quen lle prestan o servizo, máis que calquera dos que moitas veces podemos estar aquí ao frente da labor política. Por lo tanto, nós vamos a apoiar, evidentemente, esta ampliación do contrato. Creemos que é necesario, como ben se explicaba, incluso o informe fala de que serían necesarias aínda máis horas das propias que se licitaron na propia concesión deste novo contrato. Moitas grazas, señor Pérez Prego. Ten a palabra a señora Armida. Boa noite a todas e a todos. Dende o noso grupo estamos de acordo coa ampliación de horas do servicio porque non queremos que ningunha persoa dependente quede sen a atención que precisa. A pena é que se empece a prestar esta atención cando estamos próximos a unhas eleccións. Somos conscientes que detrás destas cifras hai persoas maiores, persoas dependentes e familias que levan meses agardando. Isto tamén había que preguntarlle á Xunta tamén canto tempo se tarda en unha valoración de dependencia, pero bueno, isto falaremos noutro momento. E, sobre todo, o que hai son moitas mulleres que seguen asumindo boa parte dos cuidados cando as administracións non cumplen. Igual que estamos de acordo, tamén lle pediríamos ao Concello de Pontareas que inste a incrementar a súa aportación, que inste a Xunta a incrementar a súa aportación ao servicio e que cada administración cumpra coa responsabilidade que lle corresponde. Que se garanta un nivel mínimo de protección, como así establece o artigo 9 da Lei 39/2006 por parte do Estado, e que a Xunta cumpra coas súas competencias dentro do sistema galego de servizos sociais, no que o financiamento lle corresponde, como así reflexan os artigos 10 de dita lei e os artigos 11, 58, 59 e 60 da Lei 13/2008 de Servizos Sociais de Galiza. Nós queremos que as persoas dependentes teñan o servizo que necesitan, pero tamén que o Concello dispoña dos recursos necesarios para levarlo a cabo. Porque o SAF corresponde, a xestión do SAF corresponde aos concellos, pero a Xunta ten as competencias na planificación, ordenación, coordinación e financiamento. Por tanto, si estamos de acordo con que se incrementen as horas, si estamos de acordo con que se atenda a todas as persoas dependentes, pero tamén estamos de acordo con instar a Xunta e o Estado a que porten o recurso que lle corresponda. Non pode ser que a Xunta se limite a trasladar o problema económico aos concellos. Moitas grazas, señora Armida. Pasamos á votación. Votos a favor. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a aprobación se procede da revisión das tarifas urbanas do servizo de taxi do Concello de Pontareas. Ten a palabra o señor González Carrera. Sí, a proposta que se trai da actualización dos precios do IPC por parte, neste caso, do grupo de profesionais de taxi de Pontareas é unha proposta que se trae sempre en base á solitud que nos fan eles mesmos e en esa solitud que nos fan eles mesmos crease o expediente e en este caso inicialmente traise a pleno para a súa aprobación para remitir en este caso a transportes, publicación e despois ten que volver para a aprobación definitiva. É un trámite que se fai todos os anos e que é unha petición dos propios profesionais e que desde logo por parte do goberno local entendemos que vai
desde logo, afecta aos seus propios ingresos. Esperamos ter os votos, en este caso, da Corporación Municipal. De momento, nada máis. Moitas grazas, señor González Carrera. Ten a palabra o señor Ucha. Claro, alcaldesa, vostede me diga que sea un pouco máis inteligente, pero claro, logo non respondedes no debate. Entón, que esta hora é estrategia esta de cando falamos de temas que nos interesan, só lles damos falar unha vez, non contestamos, votamos, e venga, que desto nadie se va a enterar, que total aquí hai 30 persoas, 10 xa están fichadas e os outros son hippies de BNG ou hippies de Pontares en Común. A ver, pouco seriedade, non? O sea, acabamos de falar dun dos contratos e un dos servicios máis importantes do Concello de Ponteareas e o Concelleiro de Facenda non nos respondeu ni unha sola pregunta en ningún dos dous puntos e pasastes directamente á votación. Non vos esquezades que aquí están representadas veciñas e veciños, que estas 9 persoas que están aquí sentadas representan veciñas e veciños. Cada organización política na súa proporcionalidade. Aquí hai 6 concelleiros do Bloque Nacionalista Galego, 2 concelleiros do PSOE e un concelleiro de Pontareas en Común, que representamos miles de votos. Esta forza política representa 818 persoas. Aí enfrente se senta no goberno unha organización política que representa 1995. Por lo tanto, a legitimidade desta forza política e a legitimidade das persoas que se sentan aí é exactamente a mesma. E isto é o lugar onde se discute e onde se debate a soberanía do povo. E este é o lugar onde tantas persoas loitaron para que se pudiera discutir. Porque durante moitos anos, durante moitas décadas, isto non se podía facer. E a democracia se cuida aquí, non no control propagandístico dos medios de comunicación, non no control das redes sociais, non no control do caciqueo, se discute aquí. E se queremos facer unha sociedade democrática, e se queremos facer unha sociedade do 2026, temos que ter información, e temos que ter unha cidadanía que poida ter a mirada das diferentes organizacións políticas e temos que ter un espacio para que a xente se entere do que sucede no povo. O que non pode ser é pasar os temas de trascendencia da política municipal, que son os que nos afectan no día a día, por encima para que non falen os grupos da oposición. Entón, recapaciten, reflexionen e antes de dar leccións, aplíquense o conto. Porque isto é o órgano soberano de representación, é o máximo órgano de representación deste povo. Lle guste ou non. Entón, empeza a respetar vostede as institucións, empece vostede a respetar aos grupos políticos e deixe xa o seu ordeno e mando. E deixe xa de unha de cal e unha de arena. E deixe xa de boas palabras nun lado e de medidas autoritarias no outro. E poña xa ao pleno o valor que merece. E deixe de quitarlle competencias e deixe de reducir isto a anécdota. Eu sei que non lle gusta que xente como a nós se sente aquí, pero vamos a estar aquí ata que a cidadanía nos deixe estar aquí. E esa é a nosa función. Porque ganas individuais nos temos poucas, moi poucas, pero nós temos un compromiso colectivo. E por eso nos sentamos aquí. E dito isto, e falamos do taxi ata que a alcaldesa me corte. A favor da actualización de prezos, por suposto, porque é unha proposta dos taxis. Agora ben, vostede entendo que fala cos taxistas. E os taxistas teñen outras demandas. Os taxistas acordaron co goberno de Represas a amortización de plazas. E o goberno de Represas cumpliu con esa amortización de plazas ata que, desgraciadamente, Represas faleceu e a partir de que Represas faleceu non se volveu a amortizar ningunha outra plaza. Non sei se casualidade ou non, pero non se volveu a amortizar ningunha plaza. O que dicen os taxistas é que era un compromiso de todas as forzas políticas. Pode rematar. Vale. O que dicen os taxistas é que era un compromiso de todas as forzas políticas. E non se volveu a amortizar ningunha das plazas. Esa é a demanda número 1 dos taxistas. Vostede a sabe, igual que a sei eu. Mellor incluso que a sei eu. Eu non pertencía a esa corporación. Remato xa. Que se lle avise con tempo suficiente para que poidan saber a onde van a ir, negociar con vostede a onde van a ir, etc. E última das demandas, ter un sitio agradable e digno para poder pasar un día de frío, un día de chuvia ou un día de calor. Eu non o sei porque non fun a visitalo, porque non tuve tempo, pero falan de que en Redondela hai unhas casetas que podrían ser copiadas e que non creo que valgan tanto. Entón, nós a favor, sabedes que somos grandes defensores do sector do taxi, que nos parece un servizo público de primeira necesidade. E remato xa, non sei se recorda que algunha vez, e vostede dixo que había un compromiso por parte dese goberno, de que se iba a usar o servizo público do taxi para articular as parroquias co povo, porque nós presentáramos unha proposta de mobilidade.
para que o transporte público fose de calidade para os 25.000 persoas de Pontareas, as 23.000 e pico de Pontareas. Porque sabemos que no rural hai grandes problemas. E vostede dixo que estaba traballando niso. Quería saber se hai algún avance. Señora Fernández. Ben, pois, concelleiro, efectivamente, vostede o explicou, un expediente que ven propostos a por eles, que é unha revisión de tarifas anual e que se ven traído a este pleno, pois, cando eles así o solicitan. Simplemente aproveitar a ocasión pois para dicirlle que acompañe todas estas medidas, non? Que eles fan a súa revisión de prezos, pero que tamén acompañe estas medidas con outras que poidan axudar a todas aquelas persoas pois que precisan do taxi no seu día a día, sobre todo para chegarse ao centro da vila, e que este incremento que é necesario, pois os que menos teñen non o sufran tanto. Grazas, señora Fernández Soange. Ten a palabra o señor Buz. Ben, brevemente tamén, é dicir, nos coincidimos co que xa se expresou aquí. É certo que hai unha proposta do sector, é certo que isto é o que, bueno, pues que se ten traído noutras ocasións e que pues, entendemos que toda a corporación debe estar a carón, neste caso, do sector do taxi e das súas reivindicacións e tamén das súas preocupacións, non? Bueno, comentos aquí algunha das preocupacións deste sector, e tamén hai outra, non? Que non é algo exclusivo do sector do taxi en Pontareas, sino que é algo do sector do taxi en xeral. Xa falamos aquí diso, xa falamos, creo que incluso en varias ocasións, falamos dos vehículos con transporte de conductor, dos VTC, non? Que é a gran ameaza do sector. Aquí no ano 2024, se non lembro mal, o concelleiro recoñecía que había autorizada unha licencia. Nos, dende o BNG, pois, xa hai semanas que temos presentadas tamén unhas preguntas para que nos contesten por escrito sobre este asunto, por ter esa información e por responder tamén un pouco a esas inquedanzas do sector, e que, bueno, pues aproveitamos esta ocasión que temos agora para falar do sector para, bueno, pues solicitarlles unha vez máis que en canto poidan pues, nos den acceso a esa información, que nos respondan a esa información sen máis cuestión, non é algo que iramos traer aquí a debate, sino ter esa información, pues, porque é un pouco unha das reivindicacións tamén que o sector do taxi agora mesmo nos ten trasladado. Moitas grazas, señor Bouzón. Ten a palabra o señor González Carrera. Sí, gracias. En contestación ao que acaban de dicir os representantes de cada grupo político da oposición, e dicir ao Bloque Nacionalista Galego, que por suposto que se dará acceso, que aparte non é unha información boa para todos os grupos, en este caso. En base ao que dixo o señor Ucha, dicirlle que o tema das obras se lle notifica, o tema dos eventos se lle notifica, se fala con eles, todo é millorable, por suposto. E tamén considera comigo que depende con quen se fale, pois dá unha opinión da outra, dependendo que quen sea o profesional, que é lícito, que cada un opine como que. O que sí está máis que claro que, bueno, as condicións han cambiado, iniciouse no seu momento un acordo de todos os membros dos grupos da corporación de intentar ir reducindo o número de licencias que existían no seu momento, que eran 37, reduciuse, algunhas deixaronas voluntariamente, algunhas non traballaron, e agora sí é certo que xa non é esa mesma situación a problemática que eles teñen agora mesmo. A problemática que eles agora mesmo teñen, bueno, pois non é hasta de ter un local, señor Ucha, porque na última reunión que mantuvemos, eles mesmos pedían a flexibilidade no tema de un lugar para facer as guardias. E non era por ter un lugar para iso, senón era para conciliar hasta. Podemos dicir que hasta para conciliar. E chegouse ese acordo, sabe que se modificou a ordenanza, e ese acordo foi claramente con eles, porque tamén que tiñamos claro desde o goberno local, e todos os grupos creo que coincidimos, de que o servicio de taxi é un servicio público, e un servicio público que hai que darlle á ciudadanía. E tamén son vostedes coñecedores, creo, e son coñecedores de diferentes queixas pois que había de usuarios que a certos horarios pois non existía ninguna parada, non existía ninguna licencia prestando servicio, non collían o teléfono, etcétera, etcétera. Teño que decirlle
que hemos millorado, pero non hemos millorado todo o que temos que millorar. Sigue habendo algunhas demandas, nós o que transmitimos a xente é que non lo faga chegar, transmitímolo no propio centro de saúde, que é un dos lugares onde moitas veces necesitan ese servicio e non existía ese servicio de taxi, e nos lo transmiten e nos presentan as queixas. Motivo? A propia Policía Local aleatoriamente fai chamada telefónica aos propios licencias de stand de guardia para ver se contestan ao servicio. Aperturáronse 2 expedientes sancionadores contra 2 licencias por incumplimentos en un caso en 2 ocasións, con unha sanción económica, e outra que está pendente de firmarse tamén con unha sanción económica. Non queremos chegar a eso, pero sí é certo que temos que recoñecer e temos que ser claros de que as ordenanzas están para cumplirse e eles teñen que cumplir as ordenanzas. E se non estarían facendo, desde logo, un cumplimento que afectaría ao servicio, pero tamén afectaría ao resto do colectivo, que miran que eles si fan o esforzo e si fan as guardias e os demais non están. E de momento nada máis. Moitas grazas, señor González Carrera. Ten a palabra o señor Ucha. Sí, empezo por isto último. A min, bueno, non sei se me parece un pouco extralimitarse nas funcións da Policía Local facer ese tipo de controis, pero bueno, a Policía Local xa me espero, de Ponteareas xa me espero calquer cousa, visto a trayectoria dos últimos anos. A resposta, a amortización non sirve de que cambiou a realidade. Home, a realidade mudou, evidentemente non é a mesma que fai 8 anos, pero si había un acordo e se vai a incumprir o acordo, o lógico será volver a reunirse co sector do taxi, a corporación, e volver a redebatir ese acordo. Eso sería o lexítimo, porque nós non estábamos nesa corporación. Entón, se vos, palabras do sector do taxi, se a alcaldesa dixo que non se vai a amortizar plazas, se está saltando un acordo que era, se non recordo mal, por unanimidade, e que se fixo durante un tempo e que se deixou de facer despois de represas. Por lo tanto, vos afecta aos 2 gobernos, non só afecta ao vosso goberno. E, hombre, o que dice o sector taxi, que hai persoas que están alargando a súa vida laboral porque non atopan posibilidade real para desfacerse da licencia. Porque no libre mercado esa licencia non se pode vender, nadie a compra en Ponteareas. Por lo tanto, tampouco estamos falando de grandísimas cantidades. Si non recordo mal, creo que estamos falando de 19.000 euros por plaza, incluso algunha algo menos. Entón, hostia, 19.000 euros son os caprichos de un par de semanas da alcaldesa. O sea, un par de viaxes por aí. O sea, non estamos falando de grandes cousas. A realidade é esa. Orzamentariamente é eso. Unha decisión da alcaldesa caprichosa, 85.000 euros. Eso é así. Entón, con esos 85.000 euros que temos que devolver, xa se cumplían todas as demandas do sector do taxi. Todas. Entón, aí é onde hai que colocar as prioridades. Se hai cartos para unha cousa, ten que haber cartos para outra. E se non hai cartos para todo, hai que priorizar. E se non hai cartos para irse medio goberno a Orotava, pois non se va medio goberno a Orotava. E se non hai cartos para irse a Brasil de paseo, pois non se pode ir a Brasil de paseo. E se non hai cartos para tirar un edificio útil, non se tira un edificio útil. Esa é a realidade. Ou non se gastan centos de miles de euros en propaganda e en postureo. Esa é a realidade deste povo. Entón, a mí me alegra falar do sector do taxi, pero claro, é un pouco contradictorio algunhas cousas. Si eu me creo a vontade, eu sei perfectamente que vostede coñece a causa, o sector do taxi. Está falando de outras cousas que non sei. Non, é o mesmo, é o orzamento público. Se vostede coñece as demandas, mellor que as que coñezo eu. Pero se non se va a dar cumplimento co compromiso, eu creo que por responsabilidade co sector do taxi, reunámonos outra vez, toda a corporación, fagamos un acordo de povo e volvamos a renegociar eso. Si non, estaremos incumplindo a palabra colectiva. Nós non estábamos, pero tamén nos afecta. Muchas gracias. Ten a palabra a señora Fernández Soaje. Pois nada, lembralle tamén ao concelleiro que non fixo mención, pois que iso, que non se esqueza de que as subidas de tarifas non vayan en detrimento de que haya xente que non poda usar o taxi, sino que se use, que é un beneficio para todo, tanto para o que fai emprego dese servizo público como para o que presta ese servizo público. Grazas, señora Fernández Soaje. Ten a palabra o señor Bouzo. Sí, brevemente, pues nos agradecemos ese compromiso do concelleiro de darnos esa información que tiñamos solicitado. É certo tamén en canto ás amortizacións que
bueno, pode que agora non haxa esa preocupación tan acuciante que había naquel momento, é dicir, iso é así, agora mesmo, bueno, pues, afortunadamente, desas amortizacións que se chegaran a facer, que se fixeron xusto ata a COVID, ata a pandemia, bueno, pues, é certo que unha vez feitas esas amortizacións, pues, que a situación non é a mesma. Tamén é certo, señor Carrera, que vostedes naquele momento exixían que se fixesen 2 por ano. Bueno, non vamos a entrar aí, o certo é que agora mesmo a situación pues, non é a mesma que naquele entón, e nos o que pedimos é que se escoite o sector. Sabemos tamén o que vostede dixo, que, bueno, pues, como en calquera sector, hai diferentes opinións, iso é o rico da sociedade, que cada quen poida ter unha opinión distinta, pero aquí o reto é pois, en intentar escoitar a todas as partes, intentar traballar conxuntamente porque o sector funcione, e nos, dende logo, a nosa man tendida para que iso sexa así, e para que o sector do taxi sexa en Ponteareas pois, un exemplo para toda a comarca e tamén para toda a provincia. Grazas. Muchas gracias, señor Bouzón. Ten a palabra para o turno de peche o señor González Carpo. Sí, en contestación á señora Fernández, decirlle que, efectivamente, o incremento non ten que ir en detrimento do que os máis necesiten, pero vostede sabe que para iso presentan uns cálculos incorporados dentro do expediente donde dicen cantos son os gastos e donde teñen unha estimación dos ingresos e donde falan de que teñen unha diferencia negativa de ingresos dun 7,92, que é dicir, non ten que ver unha cuestión con outra, outra cosa é que se articule outras formas para poder entrar en esa cuestión, que é dicir, que o taxi suba é porque subiu o combustible, é porque subiron os gastos, é porque subiron unha serie de circunstancias que nos pasou a todos nós, e nos pasa ás empresas, e lle pasa a todo o mundo. Con que digo con eso? Que non ten que ver unha cuestión con outra, e con isto que quero é deixalo claro para que non vayamos a confundir a opinión pública de que o incremento é porque eles o piden para tal. Non, non é ese ni moito caso, tamén sei que vostede non o dicía por aí. Prioridades, señor Ucha, señor portavoz do Bloque Nacionalista Galego, señor Bouzón, o lugar do mercado ha cambiado, hai que recoñecelo. Si vamos moito para atrás, canto se pagaba por unha licencia de taxi aquí? E falamos de non a taxa que se pagaba aquí, sino o valor que tiña daquela unha licencia. Claro, quen comprou unha licencia antes e agora che dan 19.000 euros, 20.000 euros, pois cambiou moito as circunstancias. Ningún goberno local ten culpa desa cuestión. É unha cuestión de un problema moito máis amplio. Que, desde logo, que vostede dice que quería volver a facer unha asamblea. Pois sí, farás unha asamblea, pero de acordo, e vou buscar a ata da última asamblea que se tuvo con eles, donde, en rogos e preguntas, en ningún deses casos falaron desa cuestión. A problemática era os servicios das guardias, a problemática era onde se realizaban as guardias, como se realizaban as guardias e como podían conciliar. E nós buscamos a maneira de intentar chegar a acordos, e así se chegou, e así se está cumplindo, que hai que melloralos, que siga habendo algunhas queixas que desde logo hai que resolver. Esa é a maneira. Moitas gracias, desde logo, pola súa voluntad de participar en esta cuestión. Pasamos a votación. Votos a favor. Pasamos ao punto número 8, se adianta, antes de tratar o número 7. Ten a palabra o señor Represas. Traemos a este pleno a proposta para a solicitude de declaración de festa da Peixeira de Sinzo como festa de interese turístico de Galicia. A parroquia de Sinzo conta cunha singular e histórica vinculación co mundo do peixe e do mar, malia tratarse dunha parroquia de interior. Durante xeracións, unha parte moi significativa das súas familias desenvolveu e desenvolve a súa actividade profesional e económica alrededor da compra, transporte, comercialización e distribución de peixe, evolucionando posteriormente cara a outras actividades relacionadas co sector tamén marítimo. Dentro desta historia colectiva, adquiriu unha especial relevancia a figura da peixeira, representativa das mulleres que durante xeracións contribuíron decisivamente ao sustento das súas familias mediante a compra, transporte e comercialización do peixe, converténdose en un símbolo de identidade e da memoria colectiva da parroquia de Sinzo. Como expresión e homenaxe a esta singular realidade histórica e social, naceu a Festa da Peixeira de Sinzo, celebración que mantén viva a memoria destas mulleres e da relación da parroquia co mundo do mar, constituindo na actualidade unha das manifestacións festivas, gastronómicas, culturais e populares máis representativas
da zona. A celebración acadou unha importante continuidade e arraigo social, cunha elevada implicación da veciñanza e capacidade de atracción de visitantes, tendo como un dos seus actos máis característicos a tradicional sardiñada popular. A propia parroquia perpetuou esta memoria mediante o monumento dedicado a Peixeira, elaborado pola antiga Escola de Cantería da Diputación de Pontevedra e inaugurado no ano 2007, constituindo un elemento material de referencia asociado á tradición e á celebración desta festa. O Concello de Ponteareas elaborou unha memoria explicativa e justificativa para a declaración da festa da Peixeira de Xinzo como unha festa de interese turístico de Galicia. E tamén esta candidatura fundamentase especialmente nun elemento diferenciador de notable valor etnográfico e cultural, como dixen anteriormente, que se trata de que Xinzo é unha parroquia do interior de Galicia sen mar, na que o mar e o peixe forman parte dunha xeración de vida profesional, económica, familiar e social dunha parte moi significativa da súa poboación, realidade que continúa presente na actualidade. O que se pretende con este expediente é, desde o propio Concello, pois, tratar de impulsar, pero en primeiro lugar garantir a continuidade ano tras ano da celebración de esa festa da Peixeira, que se encadra dentro da celebración do patrón e da patrona da parroquia, pero neste caso estamos ceñíndonos exclusivamente á celebración da festa da Peixeira pola súa singularidade. Con este inicio de solicitude á Xunta de Galicia para o recoñecemento como festa de interese turístico de Galicia, pois iniciamos un trámite que esperamos que se resolva pronto, pero que consideramos dentro do Goberno Municipal que está justificado tanto pola característica da propia festa como pola súa afluencia de xente e como tamén polo valor que significa esta festa na propia idiosincrasia da parroquia e do Concello de Ponteareas. Nada máis. Moitas grazas, señor González Represas. Ten a palabra o señor Ucha. Sí. Bueno, ben sabedes que eu pois a Xinzo teño un cariño especial, non? É a terra que me acolle da familia política e, polo tanto, sei perfectamente do que estamos a falar e do valor que ten esta festa, e non só eso, non? Eu, de moi cativiño, a primeira vez que dormín fora da miña casa foi por unha festa da Peixeira, porque tiña un dos meus mellores amigos de aí, non? Entón sei perfectamente do que estamos a falar, pero tamén creo que nos falta unha parte de contexto que hai que decir e hai que recoñecer e hai que poñer sobre a mesa, e eu creo que corremos o risco de, se presentamos esta memoria, corremos o risco de que nos la devolvan porque non está axustada á realidade. E hai que ser serios e rigurosos. Eu creo que deberíamos de sacar esta memoria hoxe, retirar este punto na orde do día, reunirnos coa Comisión de Festas actual e con algunhas das comisións anteriores, na que está Silvia aí, que se non recordo mal, creo que Silvia participou na última comisión do ano 2018 que se celebrou en Xinzo, ou non sei se foi un ano deso. Pois bueno, saben perfectamente do que estamos a falar. Eu teño xente na miña familia que participou nas comisións, teño moi colegas que están na actual comisión, e, hombre, os datos que están aquí non son reais. Esa é a realidade, non se gastan 6.000 euros en adquisición de sardiñas. Eso non é real. Os 25.000 euros é unha estimación que non é real, que non está axustada á realidade, non foi o mesmo as 5 últimas edicións, non se fala de que é unha festa que non se celebra de ano 2018, que se esta proposta vai axudar a que se celebre, estupendo, nos? A favor da declaración e da proposta de declaración de interés turístico galego, pero claro, se enviamos unha memoria con un risco de que se nos diga, oye, isto non é real, sin falar coas últimas comisións de festas, que son realmente que manexa os datos económicos, de falar coas 20, 21 e 22 peixeiras que van a colaborar este ano, mas con todas as que colaboraron previamente, home, non son os mismos 25.000 euros do ano 2018 que os de agora, o mellor agora costa máis. Nós, pola información que recabamos, este ano vai a costar a división de sardiñas vai a costar bastante menos que isto. Entón, eu creo que a memoria ten que ser seria e rigurosa, porque se non pode ser que nos lo devolvan e nos digan, no, que nos estades enganando, entendedme a palabra, vale? Eu creo que todas as forzas políticas que estamos aquí estamos a favor desta proposta, pero claro, presentando unha memoria sincera e presentando unha memoria real e presentando unha memoria avalada
pois, sobre todo pola Comisión de Festas actual, que sei que hai persoas que, de feito, hoxe no público hai unha persoa que está na Comisión de Festas, pero sei que hai parte da Comisión de Festas que tampouco tiña moi claro o que era isto. Tamén sei que fai uns meses o solicitaron para garantir a festa. Si o proceso é estupendo, si a nós nos tería encantado que nos reunirades fai 8 ou 9 meses e nos dixeres, oye, vamos a intentar facer isto, e colaboración absoluta. Eu lle preguntaba outro día ao concelleiro e decía, oye, isto garantiza a festa? E me decía, sí, isto garantiza que o faga o concello, se necesario. Hombre, bueno, é dicir, a festa, dixeches eso ou non? Ou me estou inventando? Non sei, igual te entendí mal, Fran, non sei. Eu fui o que entendín. Eu te preguntei, se non hai comisión de festas o ano que ven, e tú me dixeches, isto garantiza que o podamos facer. Foi o que dixeches. Igual entendí mal, Se entendí mal, este é o momento para que me rectifiques, Eu non teño ningún problema en rectificar, pero eu foi o que entendín. Porque pode ser que o ano que ven non hai comisión de festas. E nos pase como nos pasou ata agora, 8 anos sin celebración da festa. E logo, o número de asistentes, hombre, a ver... Hostia, Suso. Nos vamos á festa, non? Claro, me refiro, non sei, eu creo que está un pouco inflado. Entón, bueno, nós o que solicitamos é que non hai ninguna presa por aprobar isto o mes que ven, entón, solicitamos retirar o punto, facer unha reunión, todas as partes implicadas, para darlle unha volta á memoria. Creo que tamén Eva outro día comentou que había outros erros que tiñan que ver máis co hospedaxe e tal, e volvemos a traer o mes que ven para poder votar todo o mundo a favor con comodidade e demais. Creo que non hai ningún tipo de presa. Entón, esa é a nosa proposta. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández Soaje. Bueno, pois evidentemente como veciña de Xinzo, pois vamos super a favor de isto, non? E aquí pois somos dous concelleiros os que facemos a nosa vida en Xinzo. Bueno, que si me gustaría pois aclarar iso, non? Creo que temos que saber cal é o grado de compromiso que vai adquirir o Concello, non? Cando se conseguimos que se declare festa de interese turístico, creo que ten que haber un grado de compromiso por parte do Concello. Por qué? Pois polo que decía Manuel, que non todos os anos, desgraciadamente, podemos celebrar esta festa. Require moito traballo, require moito compromiso e moitas veces pois é difícil, é moi difícil conseguir a xente que se sume e que quera traballar, non? A singularidade, bueno, por suposto, é dicir, que a singularidade de Xinzo, que está a 30 km do mar, que vive do peixe e que ainda por riba é unha función que fan as mulleres, sobre todo porque estamos a falar de peixeiras, pois, home, creo que a singularidade está máis que justificada e que todos a compartimos, non? É que algo que hai que ensalzar, evidentemente. Pero sí que nos preocupa iso, non? O tema da continuidade que vai na memoria, que pode pasar con iso, e tamén, pois, iso, non? O grado de compromiso que podemos asumir dende o Concello, pois, en caso de que, esperemos que sí, pois, vai adiante esta declaración de interese turístico. Moitas grazas, señora Fernández Soaje. Ten a palabra o señor González Carrera. Sí, en este punto que traemos como Goberno local, aprobación da solicitud de declaración de festa de interés turístico de Galicia da festa de Peixeira de Xinzo, todos coincidimos, entendo, ainda non interviu o Bloque Nacionalista Galego, pero entendo que todos coincidimos que cumple perfectamente todos os parámetros, cumple todo, tanto como ben se dixo aquí, a singularidade, a tradición, o dinamismo, e o que si nós temos claro é que é por en valor, pois desde logo, ben como se dixo aquí, que é unha localidade, en este caso unha parroquia como a de Xinzo, que non ten mar, en cambio, pois ten esa tradición. Poderíamos falar deso da festa do pulpo, de Carballiño, que é a mesma situación que a de Pontareas. Poderíamos falar, bueno, é distinto, non? A festa do Samón da Cañiza, pero bueno, tendremos moitos exemplos a nivel gallego das festas, porque Galicia, se algo tamén é tradición, son as festas populares, en este caso, e as tradicións. Para nós, a memoria que ven, en este caso, remitida, asinada pola xente de emprego e desenvolvemento local do Concello de Pontareas do 10 de agosto de 2026, recolle
justifica perfectamente a historia, a orixe da celebración, a súa antigüedade, a súa singularidade, o seu arraigo, a continuidade, valor cultural, capacidade, promoción e demais circunstancias e criterios á valoración da candidatura. Sabemos que isto ahora vai á Axencia de Turismo de Galicia, e a Axencia de Turismo de Galicia será que fará a valoración. Desde logo que cando se fai unha memoria hai que pôr números e hai que facer unha previsión. Desde logo que esa é a verdadeira realidade, co cal para nós cumple, e desde logo tamén desde aquí queremos dar esa benvida, esa felicitación, ese traballo que está facendo ese grupo de xóvenes, homes e mulleres que están facendo en esa comisión de festas de Xinzo, que o primeiro que fixeron foi vir e reunirse con este goberno local para ver en que podíamos colaborar, en que podíamos facilitar, en que podíamos axudarlles para poder eles celebrar esta festa, e aí temos esa programación que fan das festas que son este próximo fin de semana, e que desde logo estou convencido de que continuará, porque moitas veces tamén, se vamos á historia, pois as festas foron perdendo por diferentes circunstancias, porque tamén o presentarse a facer unhas festas cambiou moito as circunstancias de fai anos agora, pero si é certo que, a final, as nosas parroquias, os nosos barrios necesitan esa importancia cultural, de dinamismo e de reunión dos veciños e das veciñas que fan a maneira para poder reunirse esas familias. Co cal, enhoraboa, esperamos que continúen, e desde logo que sí nos hemos reunido con eles en diferentes ocasiones, que sí ainda hoxe nos reunimos con eles novamente para cuestións deste fin de semana, e que aí estaremos sempre ao seu carón, e espero que todos os grupos da corporación tamén sí o fagan. Co cal, o noso apoio por parte do grupo e do goberno, e desde logo así será. Moitas grazas, señor González Carrera. Ten a palabra o señor Bouz. Ben, boa tarde de novo. Bueno, eu creo que toda a corporación, todos os grupos da corporación coincidimos nunha cuestión básica, non? O respecto, o orgullo que nos merecen as peixeiras, non? Da nosa localidade e concretamente neste caso da parroquia de Xinzo, non? Sabemos que é un traballo sacrificado, pero que é un traballo que foi exemplar e que é exemplar para moitas persoas e para moitas outras vilas nas que, sen haber o mellor unha tradición tan relevante como a de Xinzo, pois que tamén ven con orgullo e ven con admiración toda esa cadea de traballo, non, que se desenvolve alrededor deste sector, alrededor do sector do peixe, en concreto na parroquia de Xinzo. Orgullo, polo tanto, das peixeiras, orgullo tamén e recoñecemento, por suposto, a todas as comisións, non, que a levan feito posible e, nomeadamente, pois neste último ano, non, un exemplo tamén de que a mocidade ten moito que aportar e que a mocidade pois pode tomar as rendas de moitas cuestións e facer cuestións realmente dignas, realmente bonitas, non? E precisamente por iso que vimos comentando, polo orgullo, pola honra de todas as peixeiras e traballadoras e tamén deste caso da comisión, é polo que nos dicimos que merece que se traten con respecto e tamén con rigor, non? Nos dixémolo na comisión informativa, estamos de acordo con esta proposta, non podía ser menos. O BNG está de acordo con que se recoñeza e con que se lle dé esa categoría á festa da peixeira de Xinzo. Agora ben, para facer esa solicitude temos que ser extremadamente rigorosos e rigurosos. Claro, permítaseme a brincadeira, non? É certo que, o cambio de ubicación que se fixo nos últimos anos dende o Torreiro ao Torreiro actual permitiu que entre moita máis xente. Agora ben, aínda así, dicir que participan máis de 5.000 persoas cada ano, a nos parecenos que non se axusta a realidade. Non se axusta a realidade. Nós non queríamos traer ese debate aquí, dixémolo nas comisións, pedimos que se valorase e que se correxise, porque evidentemente nós tamén falamos co sector, falamos con veciñas e veciños de Xinzo, con membros das comisións, con membros, con persoas que colaboran para facer posible a festa, ainda non hai moito que tiveron esa reunión, e claro, non vamos a falar de cifras, pero evidentemente ningunha se aproximaba ás 5.000. Entón, eu penso que falar dunha cifra un pouquiño máis realista non lle quita mérito á festa da peixeira, como se participan 100 persoas. O mérito é das traballadoras e das persoas que o fan posible, e o mérito é desa noite de festa e desa noite de orgullo da parroquia que se celebra coa festa da peixeira. Non é necesario dicir que van 5.000 persoas, porque todos sabemos que é complexo.
Todos sabemos que para xuntar 5.000 persoas nas festas, nunha festa en Pontareas, nunha verbena na praza, pois que complicado xuntar 5.000 persoas. Claro, dicir que se xuntan cada ano máis de 5.000 persoas non é realista. E por non falar de outras cuestións, non? De datos económicos que se achegan, que sabemos que non son realistas e que non se trata de entrar nunha fiscalización e tal, pero que non podemos facer estimacións sobre cousas xa pasadas. Xa sabemos o que pasou, xa sabemos máis ou menos os gastos que hai, non se trata de poñer ao céntimo nin ao detalle, pero non podemos facer unha estimación de gástase isto, sabemos que non son realistas estes datos. Entón, nós o que pedimos, por suposto, todo o noso apoio, pero o que pedimos é, se é posible, que se modifique esa memoria para facela un poquinho máis realista. Parecenos unha proposta de que se retire deste pleno para que se axuste esa proposta e se volva a traer. Que conste que co repaso histórico que se fai na memoria, pois a verdade é que tamén recoñecemos ese traballo de redacción e tamén acudir a fontes como persoas relevantes na parroquia, como Juan Ibáñez, que aportou incluso no pregón artigos interesantes. Nos recoñecemos todo ese traballo que se fixo na memoria e parece un traballo bo e un traballo que enxalza esa festa. Agora ben, en canto aos datos, pedimos que por favor se sexan un poquinho máis realistas e apoiamos ou que se retire deste pleno para modificalo ou que se aprobe condicionado a esa modificación. E perdón porque me estendí no tempo. Moitas grazas, señor Bouzón. Ten a palabra o señor Represas. Os compañeiros membros da oposición, vostedes, bueno, tanto din agora que son expertos. Vostedes poderon facelo durante 8 anos, esta declaración, esta iniciativa. Tiverona? No. E agora, bueno, é máis fácil pedir aquí que se retire, que tal, que cual, que buscarlle 40 problemas e defectos. Pero non vamos a entrar polo seu aro, nin polo seu xogo. A festa peixeira celebrase este venres. Animamos a todos os veciños a que acudan masivamente. Chova menos, chova máis, e que non vai chover, seguro que non vai chover. O que deben facer, pois vostedes como representantes, é animar a xente a que acudan e intentar que retiren o punto, que non se declare, que non sei que. Non, iso non é buscar o ben para a festa. Iso é buscar rédito político, enredar, pero bueno, vostedes queren ese xogo, métase. Este goberno, desde logo, non. E o compromiso, dicía que adquire o Concello, todo iso, non? Con esta festa, o compromiso, esta festa faise polo compromiso das peixeiras, que se articula a través dunha comisión cada ano que impulsa ese compromiso. Que vai pasar? Que halle ou non haña comisión, o Concello vai intentar tratar de impulsar a través das peixeiras. Non van organizar o Concello directamente a festa. Unha vez chamarase comisión, outra vez chamarase impulso por parte do Concello ás peixeiras, que son realmente as que teñen ese compromiso e as que fan o traballo e diseñan absolutamente todo. Entón, primeiro hai que entender iso e despois plantexar estas cuestións todas que falan, nada máis. Moitas grazas, señor Represas. Ten a palabra o señor Ucha. A ver, Fran, é que contigo é super difícil, tío, porque é que claro, nas comisións dices unha cousa, ahora dices outra, e logo que todo tomas como se fora unha lea. Simplemente o que estamos expoñendo é que estamos faltando ao rigor e vamos a aprobar un documento con datos que non son reais. Simplemente é unha modificación tan sinxela como modificar esos datos, non pasa nada. E logo un chascarrillo a Juan Carlos e a Bouzón, jóvenes e non tan jóvenes, que mi lucha xa é a boa, sabes? Me refiro que o compromiso de toda a xente, e non só das peixeiras, por suposto, das peixeiras principalmente, pero a mí me parece incluso máis unha homenaxe, ¿no? As peixeiras, pero o compromiso de toda a veciñanza e de toda a parroquia, eso é o interesante, ¿no? Por eso que o que eu preguntaba, e o que che decía na comisión informativa é, claro, que a festa do pobo e para o pobo, si lle quitamos ese factor, por eso te volvía a repreguntar, ahora me quedou un pouco máis claro, entendo que se non hai comisión, se vai a falar coas peixeiras para que se faga, vale, pois xa está, me respondes eso e estupendo. Non sei cal é o problema, que entorpedear, non entorpedear, é simplemente colaborar para que a proposta, claro, Fran, es que non ves, que non se pode, tío, es que é imposible, contigo é imposible, tío. É colaborar, porque tú sabes perfectamente, joder, Silvia foi da comisión, Silvia, son certas esas cifras? Silvia sabe que non, é que sabe perfectamente que non, e non é unha estimación, porque se fala das 5 últimas edicións. Entón é un dato que se pode corroborar. Entón, joder, eu creo que se falades
Home, non falei con todas as persoas da comisión, evidentemente, falei con algúns que son colegas e os coñezo de toda a vida, e dixo, mira, tal, e joder, coas tías da miña compa, coa nai da miña compa, co meu cuñado que estuvo na comisión, me refiro, joder, que, tío, Suso, vos lo pode decir, que es que é así, que todo o mundo colabora, que compramos camisetas e compramos baixela e que todo o mundo ten na súa casa platos e tazas da peixeira, evidentemente, Fran, pero simplemente que se vamos a enviar un documento a outra administración, que ese documento sexa o máis riguroso posible, non sei cal é o problema, cal é darlle unha volta e xa está, simplemente coller ese documento e valorar se esos datos son reais. Ao menos, eu podo equivocarme nas pesquisas que fixen, pero de verdade que fixen un traballo minucioso, preguntei por varias vías, e todas me dixeron, non, a ver, esos datos non son reais. E a estimación das 5.000 persoas é unha discusión estúpida, porque podemos buscar fotos e tal, pero todo o mundo sabe que non, es que da igual, que sean 5.000, 3.000 ou 2.000, es que xa 1.000 xa é unha fiestaza en número de persoas. O sea, que o de número de persoas, o sea, elevar eso tampouco é necesario. Nos propoñemos eso. Si tú queres mezclarlo todo, si tú queres... Bueno, que queres que te diga eu? Que nós non vamos a entrar nese xogo. Nos apoiamos a festa, apoiamos a veciñanza, disfrutamos da festa, ademais, e superinteresante e interesados en que haya festa. Mira, Fran, se é festa en Xinzo, tío, pois teño papatoria domingos e luns, sabes? Me refiro, é que máis interesado no personal que eu, sabes? Que meu fillo ainda non mirou a festa da peixeira, sabes? Que lle teño un cariño especial que meu fillo de Xinzo, tío, sabes? Que non sabes, que parece que queres aquí votar, que, joder, tío, es que non busques polémica en puntos donde non hai polémica, tío. Si queres buscala, pues busca, pero que queres que te diga? Moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández Soaje. Bueno, pois lamentar o tono do concelleiro, porque a nosa intención non era discrepar neste punto, senón todo o contrario. Tratar de chegar a un acordo e ver que efectivamente que esa continuidade da que se fala, que sabemos que non é real porque non foi real, desgraciadamente, nos últimos anos, pois que se garanta, de algún xeito, por parte do Concello. Era o único que poñíamos en riba da mesa, pero sin ningún ánimo. O concelleiro, que vostede parece que toma todo a tremenda. Ao contrario, nos estamos alabando que, home, que a verdade é que sería fantástico que alcanzásemos ese galardón porque pode facilitar e abrir moitas vías, non? Entón, que claro, que nos estamos completamente de acordo e que a singularidade, a realidade histórica, social, que iso, vamos, as persoas que vivimos ali, pois o sabemos perfectamente, ninguén o pon en dúbida, o sea que está máis que justificado intentalo, e que estamos de acordo con iso, concelleiro, pouco máis hai que decir. Moitas grazas, señora Fernández Soaje. Ten a palabra o señor González Carrera. Está claro que calquer expediente que se presenta en outra administración para, en este caso, lograr un recoñecemento é presentar un documento e intentalo. Isto comparto plenamente iso. Pero que si está claro é que o fondo e a realidade é que a festa da peixeira todos estamos de acordo de que teña un recoñecemento. Pois iso é o fondo e a realidade. Ese é o fondo e a realidade, por lo menos é a nosa opinión. E o consenso é moi importante. Tamén é importante decir de que se logramos ese recoñecemento, que o vamos a lograr, pois tamén o Concello despois pode ter unha colaboración importante, en este caso, coas comisións que veñan, porque ten unha cuantía económica que en este caso aporta a Xunta de Galicia. Esa é unha realidade. Non é a gran axuda, pero é unha axuda importante. Co cal, desde aquí, o que nos entendemos de que o fondo e a realidade é facer ese recoñecemento. Desde logo, animar, felicitar, valorar que homes e mulleres deixen da súa vida persoal para dedicarse, desde logo, a traballar por algo tan importante que o próximo fin de semana podes disfrutar, e tal como tamén se fixeron nas semanas anteriores en outras festas que así tamén celebraron. E é unha maneira de arrancar, de unir e, desde logo, de facer. E o que si temos claro é que o máis importante é que fagan os veciños. E tamén é un recoñecemento, desde logo, a todos os veciños anteriores que fixeron e, desde logo, lograr que se chegase aquí. E esperamos, desde logo, ter o voto afirmativo e, desde logo, esperamos vervos o próximo viernes, en este caso, pois, na festa da Peixeira en Xinzo. Nada máis. Moitas gracias, señor González Carrera. Ten a palabra o señor Buzo.
Sí, nos creemos que non é necesario ese tono, Fran. Nos creemos que non é necesario ese tono. Nin esa demagoxia, nin esa soberbia. Aquí ninguén está pretendendo impedir nada. En que momento dixemos nós que non estivéramos de acordo? Se empezamos dicindo iso, que nos recoñecemos o traballo de toda a parroquia de Xinzo que contribúe a facer isto posible. O único que estamos facendo é intentar que se faga do mellor xeito posible e con maior rigor posible. Se quixéramos torpedear, como dixo vostede aquí, nos vendríamos aquí, trasladaríamos isto e diríamos que isto era unha chapuza e tal. Non o fixemos así. Nas comisións dixémolo, dixemos aquí hai cuestións que non se axustan á realidade, vostede ali xa se alterou un pouco porque, bueno, pues vostede pensa que ten a razón absoluto, a propia alcaldesa lle dixo, Fran, están che dando a súa opinión, no, que non propoñen nada, estábamos che dicindo, propoñemos modificar isto, a propia alcaldesa dixo, pois sí, están che aportando, e a propia alcaldesa dixo, vale, pois sí, revisamos a memoria, chegamos aquí, vemos que a memoria non se revisou, ou se revisou, que non se modificou absolutamente nada, entón volvemos a trasladalo. Se quixéramos torpedear, non chegaríamos aquí facendo as propostas na propia comisión. Entón, home, non faltemos a realidade. Nós non queremos impedir que se declare, por suposto que non, e dixémolo no primeiro momento. Nós estamos absolutamente de acordo con esta proposta de declaración, todo o noso apoio, e o que pedimos é que se faga esa modificación con rigor. Danos igual o formato, danos igual que se retire do pleno e se trae outro pleno modificado, danos igual que se aprobe co condicionante de compromiso de que se vaya a corrixir o que sexa, pero inda que legalmente, bueno, habría que ver despois a viabilidade diso, pero nos estamos de acordo con que se modifique. Agora ben, non entendemos que vostedes se emperren en inflar unhas cifras, en falar dunhas cifras que non son reais e que non aportan nada, Nos aquí o que queremos é que se recoñeza o traballo das peixeiras e que se recoñeza todo a labor desa parroquia que fai posible, peixeiras ou non, persoas vinculadas ao mar ou non, que fan posible esa festa e ese fin de semana tamén de encontro entre a parroquia e entre diversas xeracións. Nos, por suposto, toda a nosa admiración, todo o noso recoñecemento a este sector e a esta parroquia, pero sobre todo a estas mulleres que históricamente foron mulleres que co seu traballo, co seu esforzo e co seu sudor sostiveron e sosteñen aínda, pero sostiveron históricamente a moitas familias, tanto da parroquia de Xinzo como do conxunto de Pontareas. Todo o noso recoñecemento para todas e todos eles. Moitas grazas, señor Bouzón. Ten a palabra para turno de peche o señor Represas, non? Pois pasamos primeiro á votación por parte da petición do señor Ucha de retirada deste punto da orde do día. Votos a favor da retirada? Abstencións? Votos en contra? Pasamos á votación da memoria e da proposta. Votos a favor? Moitas grazas. Se non lles importa, facemos o receso agora de 10 minutos.
Reanudamos a sesión. Pasamos ao punto 7. Aprobación se procede da resolución da alegación presentada e aprobación definitiva da ordenanza reguladora da convivencia, do civismo, de limpeza e do uso responsable do espazo público no Concello de Ponteareas. Está na palabra a señora Fernández. Boa noite. Traemos hoxe a aprobación definitiva da ordenanza reguladora de convivencia, do civismo, da limpeza e do uso responsable do espazo público no Concello de Ponteareas. Unha ordenanza que foi aprobada inicialmente por este pleno o pasado 26 de maio, que posteriormente se someteu á información pública durante 30 días hábiles. Durante ese período presentouse unha alegación que foi estudada e valorada e que propoñemos estimar parcialmente en varios dos seus puntos. Polo tanto, chegamos a esta fase de aprobación definitiva cun texto mellorado, máis claro e máis proporcionado, porque os procesos de participación pública deben servir precisamente para iso, para escoitar, revisar e incorporar aquelas propostas que contribúan a mellorar unha norma. En primeiro lugar, modifícase o artigo relativo aos excrementos e ouriños dos animais, elimínase a referencia concreta á lixivia e establecese que os ouriños deberán limparse con auga ou cunha solución adecuada, non corrosiva e apta para reducir a suciedade e o olor. En segundo lugar, concretamos a limitación de acceso dos animais de compañía ás praias fluviais. A prohibición restrínxese exclusivamente ás praias da Freixa 1 e de Freixa 2 e só durante a temporada de maior uso, entre o 1 de xuño e o 30 de setembro. Ademais, quedan expresamente exceptuados os cans de asistencia e os pertencentes ás Forzas Armadas ou ás forzas e corpos de seguridade no exercicio das súas funcións. É unha regulación limitada no espazo e no tempo que busca compatibilizar os dereitos das persoas propietarias de animais co uso destas zonas de baño por parte das familias e do conxunto da veciñanza. Porque, como xa sabemos e como dixemos na aprobación inicial, esta ordenanza non vai contra os animais nin contra as persoas que os teñen. O problema non son os animais, o problema é a falta de civismo de algunhas persoas e iso é o que debemos corrixir. En terceiro lugar, incorporase unha regulación máis precisa sobre determinados xogos e actividades no espazo público. Quero deixar moi claro que esta ordenanza non proíbe xogar, nin facer deporte, nin andar en bicicleta, nin en patines, nin en monopatín. O que se regula son aquelas prácticas que polo lugar ou pola forma na que se realizan ocasionen molestias relevantes, poñan en risco a integridade de outras persoas ou provoquen danos no mobiliario urbano ou nos bens públicos ou privados. Non se proíbe o uso do espazo público, regúlase o seu uso irresponsable cando afecte aos dereitos das demais persoas. En cuarto lugar, reducimos as contías das sancións que quedan establecidas entre 100 e 500 euros para as infraccións leves, entre 501 e 1.500 euros para as graves, e entre 1.501 e 3.000 euros para as moi graves. Esta modificación reforza a proporcionalidade da ordenanza e deixa claro unha vez máis que non estamos ante unha ordenanza recadatoria. A súa finalidade principal é preventiva, educativa e correctora. Por iso prevé campañas de información e sensibilización, a advertencia previa cando a natureza dos feitos o permita, a reparación do dano e mesmo a posibilidade de sustituir total ou parcialmente determinadas sancións por traballos en beneficio da comunidade, accións formativas ou medidas de reparación. Tamén incorpora unha perspectiva social. Nos casos de mendicidade, exclusión, desprotección ou especial vulnerabilidade, estableces expresamente a posibilidade de activar a intervención dos servizos sociais e procurar unha resposta coordinada, proporcional e socialmente responsable. Esta ordenanza non criminaliza a pobreza, non persegue a mocidade, non proíbe vivir na rúa e non sinala as persoas propietarias de animais. Regula comportamentos concretos que afectan a convivencia, como é abandonar residuos, non recoller excrementos, deteriorar o mobiliario urbano, realizar pintadas, provocar ruídos que alteren de maneira relevante o descanso ou empregar os espazos públicos causando riscos, molestias graves ou danos. Polo de agora, nada máis. Moitas gracias, señora Taguas. Ten a palabra o señor Ucha. A verdade é que xa sei que me recorda, non, Silvia, a Lei de Seguridade Cidadá, non, que lle poñían ese nome que era tan bonito e claro, logo teñen que vir os radicais a decirles que claro, que eles se chamen Seguridade Cidadá é unha lei mordaza. Incluso o goberno máis progresista da historia de España, mira, sigue coa mordaza plenamente vigente e nós sufrindo as súas mordazas. Sabes que pasa? Mira, nós cando lemos esta proposta
se nos pon os pelos de punta, Silvia. Os pelos de punta. Mira, outro día subía ao Porto de Ancares, sabes, o pouco que separa Galicia e Castilla y León, pasa a vuelta a España por aí, habitualmente, ou de vez en cuando. E subía, bueno, subía arriba de todo, porque iba trotando e non teño tanta enerxía. E iba subindo e iba vendo pintadas no chan. E as pintadas poñían, vamos Purito, ou poñía non sei que, Roglic, ou vamos non sei que, e poñía Free Palestina, el Bierzo con médicos. Bueno, pois nós o ano pasado, por estas alturas, máis ou menos, collimos unha brocha, uns caldeiros de pintura blanca, e nos fomos a pintar as carreteras. E vamos a pintar Palestina libre, Free Palestina, Free Gaza, porque considerábamos que esa reivindicación lexítima dos povos, a solidaridade, a mostra de solidaridade con outros povos, é unha acción lexítima que non fai dano a ninguén e que o único que fai é ser voz de certas actividades. Non fomos nos solos, non fomos eu solo, fomos moitas máis persoas. Collimos os nosos coches, o noso tempo, a nosa pasta, os nosos rodillos, os nosos pincéis e nos fomos a pintar. De Cortellas para baixo un grupo, outro grupo na zona de arriba, outro grupo Papazos de Borbén, e así por toda a Volta a España. E sabes que conseguimos? Que cando chegaron ao Alto de Mos, parar a Volta a España. E sabes que conseguimos? Que cando chegaron ao Alto de Mos, todo España, e toda Europa, e todo o mundo estaba falando de que no Alto de Mos se parara a Volta a España defendendo os dereitos do povo palestino. Sabes que teria pasado eso? Sabes que teria pasado se o facemos hoxe? Bueno, hoxe non, cando se aprobe esta ordenanza. Que sumaríamos miles e miles e miles e miles de euros en multas. Eso que va a desaprobar. Está vostede en contra de que un colectivo poida expresarse libremente expresando nunha parede unha consigna a favor dos dereitos humanos? Está vostede en contra disso? Está vostede en contra de que pegamos un cartel que poña Free Palestina? Está vostede en contra de que a xente organizada poida reivindicar na rúa os seus dereitos? Que pretende vostede con isto? Volver a que? A que século? A que década? E claro, nos lemos isto e dicimos, hostia, isto veñen a por nós, Porque todo o que facemos está aí. A verdade é que, hostia, hai cosas que nos coñecedes. Isto está dando moitos argumentos a estos perros que andan soltos por aí que van pinchando rodas de activistas. A esos cans que andan soltos por aí, con placa e pistola, que nos van pinchando rodas. Que nos van pinchando rodas. E está dando un poder para que non se lle poida imputar os delitos que cometen. Eso é o que se está aprobando hoxe en Pontareas. Para toda persoa que no término municipal de Pontareas faga algo a favor dos dereitos humanos, que sexa pintar unha parede, pintar unha carretera, poñer un cartel ou incluso repartir panfletos, pode ser multado. Eso é o que está desaprobando. Deso non falou vostede. Se nós estamos de acordo en regular o civismo, bueno, sí, está ben. Hai certas cousas que, evidentemente, hombre, facemos unha normativa co tema das mascotas, estupendo. A negociamos, non hai ningún problema. Pero é que isto é unha lei mordaza local. É o que estades intentando aprobar hoxe. Entón, díganos vostedes se está en contra de que podamos expresarnos libremente. En la palabra o señor Fernández Prego. Boas noites. Dúas cuestións con relación a esta ordenanza, non? A primeira, vostede falou aí, incluso a semana recorreu, de a participación. Bueno, esta é unha ordenanza que nace sin ningún tipo de interés por conciliar ou por buscar algún tipo de consenso. Desde o primer punto de que en ningún momento se chamou aos grupos de oposición para tratar de falar desta nova ordenanza e de tratar de buscar puntos de encontro que puidesen concitar o apoio unánime a unha ordenanza que en algúns aspectos evidentemente estamos totalmente de acordo. E despois vostedes na participación, como xa se falou en puntos anteriores, cando se falaba dos festivos locais, a limitan a enviar, como fixeron con esta ordenanza, a decir que estaba aberto o plazo de alegacións a todos os colectivos sociais, é certo, que o fixeron, pero ningún interés por estimular esa participación. Vostedes con eso cumplen o expediente, dicen que abriron a participación
e a partir de aí, pois, seguimos para diante e logo vimos ao pleno dicindo de que esta foi unha ordenanza donde contou coa participación, porque lle enviamos, seguro que nos poda decir, a non sei cantos colectivos este ordenanza, pero os datos están aí. A alegación é de unha persona, 23.000 habitantes que ten Ponteareas. Por lo tanto, o grado de estimulación de que debería partir desa parte para falar dun tema tan sensible e complicado como unha ordenanza como a que vostedes traen aquí foi cero por parte do goberno municipal. Nós, evidentemente, podemos estar de acordo, como ben se dicía aquí, con certas cuestións, pero hai, vamos a decir, que certos capítulos desa ordenanza que, como xa se expresou anteriormente, son verdadeiramente perigosos. E perigosos porque logo vai a ter que interpretalos, incluso, que xa non é cuestión do que aparezca escrito no papel, sino é como que iramos interpretar a norma do que aquí aparece, porque prohíbese o reparto indiscriminado de folletos. Bueno, aquí isto xa, vamos a decir, que vostedes van a adornar dicindo que o que non pode ser é que o povo este cheo de papeles, tirado no tal, e aí seguro que van a encontrar unha parte da cidadanía que empatiza con que eso non poida acontecer, pero que se está limitando é o dereito á información, algo tan básico e tan necesario nos tempos actuales, pero que logo falan de que se dice que se proíbe facer uso do espazo público que impide ou dificulte. Bueno, ustedes están dicindo que se está prohibindo o dereito á manifestación, xa claramente pasándose incluso por encima de leis que vulnerarían os dereitos fundamentales de calquer cidadán de Ponteareas. Por lo tanto, vostedes, como aquí xa se lles dixo, están querendo aplicar un rodillo de limitación de dereitos da poboación de Ponteareas que é inaceptable. E iso non quere decir, porque vai ser o titular que vostedes quere decir, é que estamos en contra de que se regule os ouriños, os cans e tal. Non estamos en contra de que buscar solucións a situacións que hai e que deben, ao mellor, ordearse para que a convivencia sea correcta entre todas e todos, pero que vostedes aquí se pasan de frenada. E, por lo tanto, nós o que pedimos é que retiren esta ordenanza, a aprobación definitiva, que abran un proceso realmente participativo, si queren buscar algo de consenso, nos reúnan os grupos políticos e a partir de aí construamos unha ordenanza que todos poidamos compartir e non que se convirta nun mecanismo represor da actividade das persoas deste Concello. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Bouzo. Ben, boa noite. Novamente, pois, o que xa falamos en puntos anteriores. Unha nova cuestión que ven a pleno, que afecta a toda a veciñanza de Ponteareas e que, unha vez máis, pois, non se ten en conta a esta corporación municipal. Non vostedes pensan que vostedes, que por estar no goberno, que xa poden convertir isto na súa leira particular e que vostedes poden facer e desfacer ao seu antollo. É certo, claro, como calquera ordenanza, que tivo o seu período de alegacións, pero iso non é un proceso participativo. Un proceso participativo implica moito máis. E, ademais, saben que estes grupos da corporación, estes grupos da oposición, que lle teñen manifestado en reiteradas ocasións que para cuestións como estas, que poden resolver certos problemas que arrastramos de convivencia e de civismo na nosa localidade, que teñen a nosa man tendida. Pero vostedes o que fan é rexeitar esa man tendida e intentar ir a cegas co que vostedes queren impor, non? Nos, claro, lendo esta ordenanza, bueno, pues hai de todo, claro, hai puntos nos que por momentos parece máis ben un decálogo de boa convivencia e civismo, porque son cuestións de sentido común nalgúns dos casos, non? E tamén ven a ser un pouco un quero e non podo. É dicir, pues, unha ordenanza de convivencia e civismo implica algo máis, xa non só a participación, implica outras cuestións máis rigorosas, senón, bueno, pues algunhas se quedan aquí moi abertas e iso, pues interpretables, que interpretará, pues, a saber quen, non? Outras cuestións son realmente preocupantes, como dixo aquí xa o compañeiro de corporación. Aquí, bueno, pues inténtase silenciar a todo aquilo que non nos guste, pero despois hai outras cuestións que son realmente, bueno, hasta de cachondeo, non? Para pararse a reflexionar do triste que é o que vostedes están propoñendo aquí, porque unha das cuestións, dicía agora a compañera do Partido Socialista, prohíbese repartir folletos ou publicidade cando poida derivarse a súa acumulación ou abandono na vía pública, claro, e quen o vai medir?
Van poñer vostedes un axente da policía local a ver cantos folletos ten o paisano que os reparte na man para ver cantos reparte, van obrigar a que os reparte, a preguntarlle o que os recolle, e dicir, oye, cando leas que vas facer, vas tiralo no contenedor azul, vas queimalo, vas tiralo no chan, que absurdo, é absurdo, quen vai a medir esa, como din vostedes, esa posible acumulación ou abandono? Valle preguntar se o van a tirar. Prohíbese colocar cartéis sobre fachadas, muros... Claro, van vostedes ter espacios municipais para que os colectivos, antes falábamos dunha festa, por exemplo, vemos que nestes días pois hai moitas festas e moitas parroquias que están colocando os seus cartéis na vía pública. Vanllo a prohibir? Van a permitirlle vostedes que os coloquen nos paneis interactivos que hai nos MUPIs? Van vostedes a habilitar un espazo para que se coloquen? Que é o que van a facer vostedes para cumplir isto? E despois, claro, se vemos as finalidades, bueno, unha das finalidades, fomentar comportamentos responsables, respetuosos e cívicos. Eu preguntaríalle que teñen feito por isto ata agora, cantas campañas se puxeron en marcha ata agora de prevención e para fomentar eses comportamentos respetuosos e cívicos. E despois a última, e remato, dotar o Concello e a Policía Local dun marco normativo para a prevención e a corrección de condutas incívicas, combinando función pedagóxica e preventiva coa resposta sancionadora. Ben, e como van a facer? Como vai a actuar a Policía Local? Incluso, por exemplo, no caso dos establecementos, poñen o foco nas persoas titulares e dinlle, e senón que requiran a intervención da Policía Local. Para que? Para que os chamen e lle digan no e que só estou unha persoa na patrulla e non podo ir? Para que lles digan que non hai patrulla esa noite para actuar? Como van a facer vostedes? En que situación está a Policía Local? Temos agora mesmo a Policía Local en situación de poder facer cumprir esta ordenanza? A resposta sabemos que é que non. Que é que non. Entón, como pretenden vostedes facer cumprir isto? E nos sumámonos, de feito era unha proposta que queríamos facer, que retiren esta iniciativa do Pleno, que convoquen a través da Comisión de Seguridade, que convoquen unha mesa para o análise desta ordenanza con rigor, con seriedade, con diálogo. Supoño que non hai ninguna presa para facelo agora ou facelo dentro dun mes, que podemos ter ese diálogo como corporación e dar un exemplo á vila do que queremos facer. Por lo tanto, aí lles queda outra vez a nosa proposta, vostedes verán o que queren facer. Moitas grazas, señor Bozón. Ten a palabra o señor Represas. Perdón, a señora Fernández Taguas. Esta ordenanza non vai a regular nin ideoloxías, nin opinións. Non. Esta ordenanza non vai a ver se a pintada é de dereitas ou de esquerdas. O que se vai é a regular para que o espazo público, o mobiliario urbano, os ouriños dos cans, todo eso non xere un problema para a veciñanza, que é o que nos piden todos os días os veciños e as veciñas. Todos os días salo á rúa e me preguntan por que non activamos máis políticas para que non haxa eses cheiros nos comercios ou esas cacas todos os días dos cans. É clarísimo. É clarísimo. Vostedes poden dar toda a volta que queiran. Vostede que pensa? Que íbamos a impedir que alguén lle dé un folleto a outro? Non. O que se trata de que o noso Concello as rúas non sexan unha papeleira. É aplicar o sentido común. Esta ordenanza é bastante laxa. Bastante laxa. Non se mete nada. O eslogan de a lei mordaza local é moi bonito políticamente, pero que non é o que se ven aquí a aprobar. Poden vostedes facer toda a demagoxia que queiran, pero de verdade que por fin se vai a contar neste Concello cunha ordenanza que posibilite a mellora das nosas limpeza das nosas rúas, que non haxa pegatinas nas farolas, que acabanse de colocar ahora mismo, hai pegatinas nas farolas, que alguén as intenta arrancar e quedan aí. Iso denota unha falta de compromiso pola limpeza e de higiene visual e mellora urbana de todo o noso municipio. O que non pode ser é ter o noso Concello con deixadez. A igual que ninguén na súa casa quere ter a súa vivenda pois con deixadez. Todo o mundo pinta as súas fachadas. Pois isto é o mesmo, nós non pintamos as fachadas, pero sí temos que manter o noso Concello limpo. E iso é o que pretende esta ordenanza. Nada máis. Moitas grazas, señora Fernández Taguas. Ten a palabra o señor Ucho. Hai un dito que usamos a xente de esquerdas que, claro, non sintes as cadeas se non te moves. Claro, como vai vostede a entender eso? Como vai vostede a entender eso? Claro, é que é tan difícil poñerse na pel dos demais. Sabe, mira, vou ler textualmente. Mira, grafitos, pintadas e inscripcións. Prohíbese a realización de grafitos, pintadas, manchas, garabatas, rayaduras, inscripcións ou calquera expresión gráfica sobre bens públicos ou privados visibles desde a vía pública salvo autorización expresa. Públicos ou privados. Os que falan da liberdade de expresión. Os que falan da liberdade de elección. Os que falan da libertad. Que é a libertad? A libertad económica, a libertad do libre mercado.
Pero que estás dicindo aquí que non podo facer un grafiti na miña fachada ou poñer unha bandeira na miña fachada. O estás dicindo aquí. O está poñendo, é que isto está escrito, Acabo de ler textualmente o que está escrito aí. Volvo a ler. Prohíbese a realización de grafitos, pintadas, manchas, gravatas, rayaduras, inscripcións ou calquera expresión gráfica sobre bens públicos ou privados visibles desde a vía pública, salvo autorización expresa. Que te teño que pedir permiso para poñer unha bandeira palestina no meu balcón? Te teño que pedir permiso para facer unha pintada nun grafiti que poña Refugees Welcome no meu balcón? Lle teño que pedir permiso. Por non se preocupe que as pintadas nas carreteras as vamos a seguir facendo de noite, non se preocupe por iso. Porque, aínda así, nos pinchades as rodas. Aínda así, nos confiscades os materiais. Sabes o que lle dá isto? Unha carta blanca aos matóns para que nos sigan perseguindo. Sí, Francisco Jesús, é que sabes que pasa? Que vostede nunca se puxo uns guantes para pintar nada que teña que ver con a defensa dos dereitos humanos, para pegar un cartel que teña que ver con a defensa dos dereitos humanos, porque vostede é un xervo da institución, é un xervo da legalidade porque vostede controla a legalidade, é un xervo diso porque vostede está na élite, na cúspide do privilexio. E vostede é imposible que entenda nada fora deso. Como vai entender vostede aqueles que nos xogamos o noso pellejo constantemente para defender o ben común? Pero como vai entender vostede eso? Como vai entender vostede que alguén colla un chándal, unha pintura e se vaya ás 2 da mañán a pintar un Free Palestina? Para vostedes somos uns gilipollas, somos uns estúpidos, somos uns hippies. Para vostedes somos eso. Pero nós temos ese compromiso coa colectividade. Porque sabes que pasa? Porque nos gustaría que fixeran o mismo con nós. Porque nos creemos na solidaridade. Porque nos creemos no ben común. Porque nos creemos que a simboloxía, que as cidades non é só ter unha farola bonita. As cidades é o que representa a vida da comunidade. Igual que o muro de Berlín está aí para virar. Igual que moitos de nós visitamos Belfast para ver os grafitis que hai nas paredes en Belfast ou para ver as pegatinas que hai nas rúas de Belfast. Se remato xa, alcaldesa, non se preocupe. Claro, porque eso tamén é cidadanía. O que está regulando aquí é está dando unha carta blanca a un policía para que dictamine a quen quere multar e a quen non. E sabes que pasa? Que vostedes non o vades a entender. Porque aquí, as persoas que estamos falando desde aquí son as que temos que defendernos con abogados de interpretacións e de multas falsas. Os que estamos nesta bancada son os que temos que estar defendéndonos desas multas. E as gañamos, pero con moita enerxía, con moita pasta e con moito tempo. E temos que estar defendéndonos deso, da vosa policía, das mismos que nos pincharon as rodas cando fomos a pintar Free Palestina. Desos matóns. Prego, ten a palabra. Señora concelleira, vostede limitouse a falar do que a xente quere escoitar. Evidentemente, a obvia parte máis polémica que é a que estamos transmitindo. Claro que todos escoitamos o dos ouriños, o das defecacións dos animais, etc. Claro que o escoitamos nas rúas. É claro que habrá que buscarlle unha solución, pero vostede quere reducir a ordenanza a esa situación. E a ordenanza vai máis alá. Que é o que lle estamos a dicir. A ordenanza vai a situacións como lle acaba de comentar o compañero de Ponteareas en Común. Hasta o absurdo de que queren regular a situación da colocación en propiedades privadas, con autorización. Non sei, que agora vai a decir, no, bueno, eso queremos decir, que si alguén vai a pintar a fachada de outro veciño, claro, no, claro, sí, sentido común. O sentido común, todos sabemos como funciona. Todos sabemos como funciona, pero é o que dice o compañeiro de Ponteareas en Común. Vostede nunca se viron nesa situación, nunca. Entonces, como nunca se viron nesa situación, pois están todos tranquilos, pero outras persoas sí que nos vimos en esas situacións. E sí que a interpretación do que aparece nos documentos acarrea situacións comprometidas para as persoas. E tan solo na maioría das ocasións, por poder expresarse libremente, o que vostedes tanto defenden e tanto din, pero libremente mentre non lles incomode a vostedes. E iso é o que se trata de facer aquí. Ou van vostedes a tratar de reproducir continuas autorizacións, como antes se decía, hasta para a colocación dos carteles das festas parroquiais ou de outras cuestións. De verdade que chegamos a este extremo. O que pasa é que vostedes non queren buscar un consenso sobre esta ordenanza. Vostedes queren aproveitar unha demanda social que existe e é real.
e nós non a vamos a negar de que exista e de que haya que ordenala para aproveitar e colocar outros articulados que a vostedes logo lles permite interpretar a súa libre albedrío. E nós non vamos a apoiar unha ordenanza que evidentemente pode estar claramente vulnerando dereitos fundamentales dos cidadáns de Ponteareas. Moitas grazas. Serán vostedes os responsables de facelo. Ten a palabra o señor Bouzou. Sí, señora Fernández, claro, vostede di non é que é moi laxa, que donos moito, non que aproban. É o que vostedes queren que sexa, non? Nos dicíamoslo na anterior intervención, claro, en algúns puntos non deixa ser un decálogo do que queren que se faga, pero unha ordenanza é moito máis, non? E sobre todo require moito máis. Require esa participación, require ese traballo, require ese estudo técnico, esa análise tamén sociolóxico que non aparece recollido por ningures nesta iniciativa, non? Despois, claro, hai cuestións que vostede dixo, non, isto vais a aplicar tanto a dereita como a esquerda. Bueno, a ver se é certo. Porque eu fíxame moita graza ler cuestións, por exemplo, relativas ao estacionamento de vehículos. Hai cuestións que veñen nesta ordenanza relativas ao estacionamento de vehículos que eu teño gana de ver, a ver, o día seguinte a entrar en vigor esta ordenanza, a ver se é certo que se aproban. A ver se é certo que pois deixa de haber vehículos privilexiados en Ponteareas que poden aparcar donde queiran, cando queiran, como queiran e non pasa nada. E se algún veciño chama, a resposta é está ahora a patrulla ocupada. Ten habido comprobacións, incluso, tense presentado diante da base da policía local, la patrulla estaba ocupada e resulta que la patrulla estaba allí, pero, como miraron por las cámaras cuáles eran los coches, pues non actuaron. Iso pasa. Iso pasa. Entón, se é certo que non vai a ser nin para dereita nin para a esquerda, sino que vai a ser para toda a poboación, poderemos comprobalo, a ver se é certo. E despois, claro, eu fixen unhas preguntas, vostede non contestou, sobre quen vai a avaliar certas cuestións, non? Vostede, e falaba dúas en concretos, do reparto de folletos, da pegada de cartéis, porque claro, hai que recordar que neste concello hai persoas que fomos identificadas por pegar cartéis, tremendos gamberros, pegar cartéis, tremendos gamberros, e por certo non en espacios que comprometan o ornato municipal, nin nada disto. Entón, bueno, hai que ter en conta, hai colectivos, hai organizacións as que lle retiraron valados publicitarios, que ao final lle tuveron que devolver e ao final iso o xulgado acabou dicindo que non tiñan razón, non? Pero, claro, estamos falando dunha ordenanza que non vamos a ter posibilidade de facerlle ese seguimento. Nos insistimos, quen vai a controlar isto? A policía local? Como van vostedes a facer para que se controle isto? Insistimos na situación preocupante que hai agora mesmo para a policía local, que a chaman e ou ben non hai patrulla, ou ben hai patrullas unipersoais, evidentemente non en todos os turnos, só faltaría, pero patrullas unipersoais, esas que, por exemplo, o señor González Carrera tanto criticaba e tanto decía que iso se iba a acabar, estamos vendo que hai patrullas unipersoais agora mesmo. E iso está facendo que cando a veciñanza chama a policía local, moitas veces non se acuda. Estes días, por exemplo, hubo a mala sorte de que en 2 días seguidos, a semana pasada, hubo varios accidentes. En Celeiros, en Xinzo, en Oliveira, creo que foi. Claro, había un só policía para atender a todo isto. Entón, bueno, como vai a facer? Van a chamar a policía para decirle sal del accidente porque están aquí alguén en mi terraza e tengo que actuar? É surrealista isto, señores do goberno. Por lo tanto, nos insistimos, retíreno, dialoguemos, vostedes teñen maioría, se non están de acordo coas nosas propostas ou non queren aceptar nada que propoñemos, pois tráeno finalmente novamente a pleno, saben que o poden aprobar, pero insistimos, diálogo, participación e un intento polo menos de consenso con cuestións que afectan a toda a veciñanza. Muchas grazas. Para o turno de peche ten a palabra a señora Fernández. Vostede, señor Ucha, eu xa sabía que vostede era radical, non? Pero cada día penso máis, que é máis radical. Dicir, vostede o que pode é libremente expresar as súas ideas como queira, como queira. O que non pode danar nin o mobiliario público, nin as rúas, nin as vivendas de ninguén, nin a súa propia, se vai a facer aberracións. E o que non pode facer é usar o sentido común, nada máis. Nada máis. Despois, ven aquí a dicir o señor Bouzou, non é un diálogo, déixame intervir. Entón, ven aquí a dicir o señor Bouzou que mi madriña, que estamos aquí de Limos... Non. Que goberno recente
regulou máis a vida dos veciños que a vostedes, que para entrar nas súas propias vivendas, por exemplo, na Perillana, tiñan que lle enseñar o DNI ao policía local para que lle deixara entrar na súa propia casa, e senón multa que te criou, porque non foi nin un, nin dous, nin tres, nin catro, non, foi toda esa masa de veciños que viven ali. Entón, vostedes están a dicir que nos de coartar a vida de ninguén, nin de broma, e que iso nunca o imos a facer. Nunca o imos a facer. O que se trata de ter un pobo limpio, do que nos sintamos orgullosos. E nada máis. Moitas grazas. Antes de pasar á votación da retirada do punto de orden do día, señor Ucha, eu creo que ten un problema de que, sí, de que se cree autorreferente, que se cree ególatra, egocéntrico, que ten ánimo persecutorio, toda a xente contra vostede, que cree que se lexisla para vostede, en contra vostede. Ese é o afán de protagonismo de unha persona entre 21 que exclusivamente está a exceder constantemente o tempo por falta de respeto do 20, porque non ten... Non é que vaya contra min, non é que vaya contra min, senón que vai contra as 20 persoas restantes. Cando vostede quere presumir de que aquí non me manda ninguén, isto é liberdade, autarquía, sí, é así, insumisión, pode, tranquilamente, non se regula para vostede, de verdad que o mundo non xira ao redor de vostede. Hai moita xente no mundo, moita xente, non é exclusivamente Manuel Ucha, non, está o resto do mundo, existe, e non se regula exclusivamente para vostede, non. No, de verdad que no, non se regula, dase bastante importancia, créese que se centraliza os 23.800 habitantes en vostede, no, se regula os 23.800 habitantes a través desta ordenanza, non se crea o centro, de verdad, non se crea o centro, e isto é para regular. Señor Bouzó, sinceramente, sabe de sobra, o que pasa que a demagogia e o xogo político é este, por suposto, é aceptable e lóxicamente ten que ser así, pero sabe de sobra que se cae un folleto non se vai a multar, eso sabe o de sobra. Se está a falar de que se reparten folletos e tiran 1000 na rúa, lóxicamente, se tiran 1000 na rúa, pois é para facer daño, pero non por outro motivo. Se está a falar simplemente de que o que se exceda non lóxicamente pois sí, a policía non é o sentido común, o civismo, sí, señor Ucha, vostede xa lle digo, se cree de verdad, ten un serio, sí, sí, cree vostede que... Eu levántome todos os días pensando, vou a perseguir o señor Ucha, todos os días. E de feito teño, mire, soño todos os días dicindo, a ver como podo... Pero, sinceramente, gracias a Dios, aprendín dende moi pequena, sí, gracias a Dios, porque eu son creyente, sí. Gracias a Dios... por iso. Gracias a Dios, eu aprendín dende moi pequena de facer caso só ao meu entorno, sí, señor, e non darlle importancia ao resto. Vostede se nota que leva, pois eso, 3 anos aquí, sí, pero a rúa dá igual, señor Ucha, sufrindo paus, é dicir, é o único, sí, é o sufridor, que ten, pois, daños... No, nunca, vostede é aquí o Salvador, sí, señor. É bárbaro, sinceramente. Vamos a pasar a votación. Xa falou moitísimo. Estou a ser unha presidenta que, sinceramente, non pon orden. Non, de verdad, non pon orden. Estou sendo flexible, todos os plenos,
Non estou a retirar nunca a palabra, nunca retirei a palabra. Levo 3 anos aquí sin retirar a palabra. Excede constantemente, e só por falta de respeto, por respeto aos demais compañeiros, eu creo que xa é bastante. Non vai a ter a palabra e vamos a pasar á votación da retirada da que propón o señor Ucha e o señor Bouzón. Sí, dixo de retiralo. Bueno, pois entón desculpe, corrixo porque sen corrixir, o señor Pérez Prego e o señor Bouzón. Pasamos á votación da retirada. Votos a favor da retirada, abstencións, votos en contra. Pasamos a votar a proposta da admisión da alegación. Votos a favor, abstencións, votos en contra. Pasamos ao seguinte punto de orde do día, que a aprobación se procede da proposta para a creación da aula universitaria da UNED en Pontareas. Ten a palabra o señor González. Boas tardes outra vez. Neste caso levamos xa 2 anos pois colaborando directamente ca UNED en Pontareas e a experiencia demostra durante este período que ratifica o impacto positivo de contar con ensinanzas universitarias oficiais no noso concello. Neste 2026 levamos preto de 25 actividades ou cursos realizados no que levamos de ano, con 797 persoas que foron as que participaron, xa digo, nestes 8 meses. Poñer en marcha esta extensión universitaria e habilitar os graos que directamente se van a añadir como grados universitarios, sería un grado de inteligencia artificial e outro de comunicación e marketing. Isto supón dar un paso estratégico de primeiro orden por razóns sólidas e justificativas. En primeiro lugar, pola importancia da educación e a formación continua. A educación non é un mero trámite, nin unha partida suxeita a conxuntar política. A educación é un pilar social básico, unha inversión en capital humano igualadora de oportunidades. Ofrecer formación universitaria a un nivel local non só enriquece o horizonte personal e profesional da cidadanía, senón que garante que calquera persoa con independencia das súas cargas familiares ou laborais teña oportunidades de formarse, reciclarse ou acadar as súas metas. É a ferramenta pública máis sólida e duradeira para vertebrar unha sociedade próspera e inclusiva. En segundo lugar, polos beneficios para os estudiantes e as súas familias. Ter a universidade neste concello ou no concello aforra costes de desplazamento, de vivenda directamente aos alumnos. De outra forma, terían que trasladarse a outras cidades como Vigo ou Pontevedra. Os universitarios oficiais coa actividade laboral ou vida familiar, grazas á metodoloxía flexible que ten a UNED, tanto presencial como a través de online, facilita pois que a accesibilidade. En terceiro lugar, polo impacto do tecido social, empresarial e o comercio de Pontareas. Capacitar os nosos veciños en sectores de alta empregabilidade e demanda técnica, como é hoxe en día a inteligencia artificial ou a comunicación digital e comercio, axuda a nutrir as nosas pymes, comercios, empresas locais, con profesionais cualificados formados no noso propio entorno e retendo o talento da zona. En cuarto lugar, pola inclusión social e a oferta cultural, garantir continuamente que os cursos de acceso para maiores de 25 e tamén para aqueles maiores de 45 anos que neste caso ofrece a UNED, a UNED Senior. Son actividades académicas abertas que enriquecen a vida cultural e fomentan a aprendizaxe ao longo de toda a vida das persoas. E, finalmente, pola vertebración do sur da provincia, ter a sede desta extensión universitaria situada en Pontareas como un punto referente formativo e educativo para os concellos veciños do condado, como sea para Danta a Louriña, xeran un dinamismo de fortalecemento en servicios públicos na comarca. Por todo isto, pois, queremos que nos apoien nesta aprobación neste convenio que firmaremos ca UNED. Moitas gracias, señor González. Ten a palabra o señor Ucha.
A alcaldesa non nos quere escoitar, pero nos vai escoitar, porque non vai dicir o que fala Fale o que lle dé a Pontareas en gana. Común. Mira, Xa sei que va a falar agora de todo o que teña que ver, excepto da UNED. E despois, 10 segundos finais, vai aproveitar para falar da UNED e se vai exceder un minuto máis. Vale. Así, o a sei. represión das xentes que están nesta bancada, e non en primeira persoa, que tamén, porque o que ten que estar o 27 de setembro non se preocupe que vai a ter noticias deste concelleiro e vai a ter noticias desta organización política, non se preocupe vostede, porque os perseguidos sempre son os deste lado, as perseguidas son sempre deste lado, e isto é unha historia moi continuada neste concello, desde Roberto Mera, desde Francisco Iró, desde Carlos Losada, que lle pideron anos de prisión, cantas veces se tuvo que defender Roberto Mera para non ir a prisión, cantas veces, e gañou todas, absolutamente todas, primeiro foi con el, despois foi con outros compañeiros, despois foi cos compañeiros de bancada, despois foi, cando se conseguiu votar a dereita, foi por tierra, por mar e por aire perseguir ao goberno de Pontareas. Non é un victimismo, é que todos os paos os levamos... Fala vostede. Non son unha víctima, claro, por suposto que as xentes de esquerda somos as vítimas, porque mira, a vostedes nunca lles dá un pao a policía, nunca lles dá unha multa, nunca lles impón absolutamente nada. Nos manifestamos, levamos paos, nos manifestamos, levamos multas. Estou seguro que todas as persoas que están nesta bancada, nalgún momento das súas vidas, ou ben recibiron unha multa, ou ben recibiron unha identificación, ou ben estiveron nun furgón da Policía Nacional, ou ben foron perseguidos en algún momento en redes sociais. Seguro, 100%. E todas as xentes de esquerdas, todas as xentes que se mobilizan nos sindicatos, todas as xentes que se mobilizan nas organizacións de esquerdas sufren o mesmo. Persecucións por terra, por mar e por aire. Aquí hubo ministros con guerrillas paramilitares acampadas na porta da súa casa. Esa é a realidade. Así que leccións de democracia vostede a nós, ningunha. Leccións de vitimismo vostede a nós, ningunha. Leccións dunha persoa que vive no privilexio absoluto e que jamás mirou unha cadena e que jamás mirou a ningún ser querido injustamente condenado ou injustamente encarcelado, ningunha lección. Vostede naceu no privilexio, vostede vive no privilexio e vostede vive absolutamente cómplice do sistema que nos oprime. Do sistema que... Non falo de min, é que non estou falando de min, estou falando das xentes de esquerdas, que foron históricamente perseguidas e seguimos sendo perseguidas. E vostede pon a disposición do aparato político do teu partido profesionais e funcionarios públicos, coaccionando a esos funcionarios para que ataquen adversarios políticos, utilizando os seus recursos de poder para atacar adversarios políticos, utilizando os seus contactos para atacar adversarios políticos. E se estou dicindo alguna mentira, léveme ao juzgado. Ainda estou esperando a notificación de Juan Carlos González Carrera de que me iba a levar ao juzgado. Ainda estou esperando esas notificacións. Así que, leccións a esta organización política, ningunha. Todo o que queirades, o sacamos con papel, con bolígrafo, con taquígrafo e vemos exactamente o que nos pasa. Eso é o que non tolere. Podo falar ou non? Podo falar ou non? Por que vai ir un xulgado? Como vai ir un xulgado vostede se vive no privilexio absoluto? Evidentemente, pero xa se demostra claramente, cando non tedes o poder, xa se ve o que facedes. Xa se ve. Porque o poder... Podo falar ou non? Vale, vou a poder falar, me vai cortar o micro, me vai deixar falar. Pontareas en Común vai a falar do que lle dé a gana Pontareas en Común. Vale, polo tanto, Pontareas en Común... Vale, Pontareas en Común vai... Pontareas en Común vai a falar do que considere oportuno. Vale, entón, vostede colle o micro para atacarnos e nós temos a posibilidade de defendernos por referirse directamente a nós. Nas oportunidades teremos que usar... Cando queiran, repasen todas as actas de todos os plenos e miren cantas veces atacou a esta persoa que está aquí sentada. Non, eu ataco ao Partido Popular. Vostede representa ao Partido Popular. Se ve que é un adjetivo. É así, pero como se cree iso... Vale, podo continuar, non? Claro, cando non falo do que lle interesa, non me coñeces nada. Mira, alcaldesa, non nos coñece de nada. Home, a ti sí porque eres un personaje público que leva toda a vida na política, non tes outra profesión tampouco, non? Me refiro, levas toda a vida en política, por lo tanto sí que te coñece, evidentemente. Home, sí, claro, evidentemente. Ir a unhas oposicións a unha hora en concreto e non decir, non, me dá gana de esa hora, vou a ir pasado mañán, vou a facer o exame, o me dá gana a mí, e
vou a poñer os criterios que me dé a gana, vou a gañalo na rúa. Non, non é así. Non, ten que acatar sinceramente o regulamento nese momento. Que de gañar unha praza pública? Pois ten que facer o que fai todo o mundo. Quere entrar por o aro? Ou foi aí tirando as portas para entrar e gañar a praza despois? Non. Pois entón, quera ou non quera, hai que asumir o que estamos na sociedade. E por respeto á sociedade, pois para iso existe. Que a parte de maiores, pois quera gañar cousas na rúa, por suposto, eso sabemos. Pero que lle molesta? Que lle molesta? Entonces, por que ataca sempre que falamos disso? Por que sempre utiliza que si lególatra, que si non sei que... Sabes que, es que nunca, vostede nunca sentiu esa opresión, é lógico. Por iso, es que non teño este ánimo de persecución. Claro, porque como vas a ter ese ánimo persecutorio? Porque vives no privilexio, como vas a ter? Claro, é que só faltaría que o tivera, é como si eu sentira as garras do machismo, claro, non, claro, evidentemente, evidentemente. Entón, home, alcaldesa, vostede naceu no privilexio, sí? Non naceu no privilexio vostede? Non, meritocracia. Non me deixa falar, vamos a seguir. Pero si está falando vostede, quere que fale ou non? A ver. Podo falar ou non? Xa sei que vos fastidia que fale, pero si podo dispoñer do tempo ou non? Podo dispoñer do tempo ou non, alcaldesa? Xa. Vale, moi ben. Empezamos outra vez. Veña, dalle aí. Sí, pues bueno, falarei do que me apeteza. Do que me apeteza falarei. Vale, Ponteareas en Común fala do que lle apeteza, alcaldesa, vale? É así. Vostede considere o que... Fala do que queras, nós falamos tamén do que queiramos. Mira, de nós... Está moi ben a proposta, ¿no? Así como propagandísticamente pode quedar estupenda, ¿no? Pero claro, onde está o informe que avale que estas son as ensinanzas que se necesitan Ponteareas, por exemplo? Ou onde está a necesidade real dun pobo que ten a 20 minutos un campus dos maiores do país e que, a ver, o público eu son pesado, pero o público, ojo, que ten un dos maiores campus de cerca do país, que ten dotación perfectamente de universidade pública, que o que habría que manter eso, ¿no? Que habría que cuidar eso, non desmantelar a universidade pública. E ademais, curiosamente, se vai utilizar un espazo que era para a creación de asociacionismo, para a creación de poder popular, para a mocidade, e un espacio que se pechou para meter camas e agora pois intenta blindar metendo unha aula asociada da UNED. Si a priori a proposta non é mala, pero claro, que non hai un análisis de necesidade, non hai unha reformulación de por que vamos a invertir esos cartos en estas dúas formacións. Iso que non entendemos nós. Por que inteligencia artificial e non outra cousa? Donde está o estudo de necesidade ou de demanda da poboación de Ponteareas? Se ten garantizada a matrícula ou non? Que va a pasar se non hai matrícula? Se va a pivotar a outros grados? Se vai a manter estes grados con baixa matrícula? Cales son as condicións a máis de 10-15 anos que estipula a UNED? Eso o que nos falta, ¿no? Porque o convenio está ben, é un convenio que se fai noutras administracións, pero nós non vemos a necesidade máis alá de algo que sí, que vai sacar un parte de titulares e que vai intentar, pues gañar outra vez o relato, pero o importante é que ao final nos quedamos sin ese edificio público e agora se intenta encher de cousas pois un pouco desde a improvisación. Entón, pois nós, se non hai resposta a esas necesidades, pois votaremos en contra. Señora Fernández Soaje. O mellor as señoras esas que están aí, como dice vostede, pois o mellor queren gañar tamén a loita na rúa. Están aquí no pleno, entón, non, quero dicir, non sei, o mellor... Señora Fernández Soaje, ten a palabra. Queremos continuar o pleno, señoras. Vamos... Sabíamos o ayuntamiento e non tiñamos ningún problema, que agora tampouco teño ningún problema. Así, Cristiano, que quero recuperar a rúa escolar. Vamos a tratar de continuar o pleno, por favor. Pasamos... Ten a palabra...
Señoras do público, Concho, vas a carne macocos con el estilo, que es más, o que peor me cae. Eres un pesado. señora, vamos a facer un receso de un minuto. Vamos a facer un receso de un minuto. Señora Fernández Soaje, pode empezar. Ben, señor concelleiro, presenta vostede un expediente, bueno, que ten un informe de secretaría condicionado, porque cando vostede fai o expediente non hai memoria justificativa, o secretario informa que hai que reformular distintas estipulacións do convenio, non existe certificado de existencia de crédito, e hai que facer un expediente de cesión de uso do edificio da Praza Maior, que é onde teñen previsto ubicar a extensión da UNED. Ademais, aconsella o secretario solicitar informes autonómicos, que iso entendo que vostedes xa non lles interesaba moito. Total, pa que? Ben, estamos falando de cuantías importantes. Estamos falando de que en este 2026 non haberá custe económico, porque evidentemente ainda ten que implantarse. No 2027 estamos falando de 60.000 euros, no 2028 de 75.000, no 2029 de 90.000 e no 2030 de 90.000. Se efectivamente hai un retorno positivo para Pontareas, pois evidentemente serán uns cartos ben invertidos. Pero nos falta documentación no expediente para poder valorar pois si efectivamente estos grados van a ter a resposta que entendemos que queremos, para iso invertimos estes cartos públicos. Espero que nos poda aclarar isto. En principio, a proposta de extensión da UNED é unha boa proposta, ten Porriño, por exemplo, tamén. É certo que, bueno, temos o campus universitario de Vigo aquí ao lado, e que ao mellor igual precisamos, antes de ter unha extensión da UNED, pois facilitar o transporte dos nosos xóvenes ao campus de Vigo, non? Que creo que sería moito mellor, porque a oferta educativa tamén é moito máis ampla. E por outro lado tamén falar da ubicación que se elixe
para establecer esta aula de extensión da UNED. O máis lóxico, porque estamos a falar de educación, sería facelo nun centro educativo, igual que temos a Escola Oficial de Idiomas nun centro educativo, aquí en Ponteareas, non? Parece o máis lóxico. Espero que explique vostede cal é a elección deste sitio, porque nós pois non o entendemos moi ben. Moitas grazas, señora Fernández Soaje. Ten a palabra a señora Fernández. O BNG ten claro a necesidade de aportar ou achegar a esta vila e a outras moitas do ámbito rural pois todos aqueles servizos que sexan necesarios ou básicos para a cidadanía. Cantos máis servizos teñamos, evidentemente, máis doado será de conseguir un asentamento poboacional. Cando, sobre todo, as persoas ou as familias novas chegan a un lugar onde queren vivir, bueno, pois o primeiro que preguntan ou que se cuestionan é se teñen parada de autobús próxima ao seu domicilio, a súa vivenda, e a donde vai a poder desplazarse en esas liñas, e tamén que centros de referencia cercanos vai ter educativos. Eses centros educativos, que servicios tamén complementarios lles poden ofrecer para a conciliación da vida laboral e familiar. Por lo tanto, consideramos que é preciso ampliar os servizos educativos que poidan mellorar a formación e os estudos que pode acadar unha persoa ou unha veciña e veciño ao longo da súa vida, evitándolle desplazamentos a outras localidades, aínda que aquí, como ben se dixo, o campus universitario está bastante preto, e tamén favorecer a súa formación porque teña varias inquedanzas na súa vida ou porque teña unha necesidade de reciclarse para conseguir unha mellor integración laboral. Malia isto, hai na súa proposta distintas cuestións que chaman bastante a atención, a verdade. Primeiro, as competencias. A competencia dos ensinos universitarios non é unha competencia municipal, e, en concreto, os universitarios a distancia son unha competencia estatal. En este caso, con respecto a este convenio concreto, a verdade é que está esa competencia acollida no informe xurídico bastante con pinzas, e é o propio asesor xurídico o que lle está dicindo a vostede que o que impulsa este expediente ou ao seu goberno, que deberían pedir os informes autonómicos ao respecto para avalar precisamente esa competencia que vostedes afirman que o ámbito local pode ter. Por outra parte, ese mesmo informe tamén condiciona a aprobación neste pleno do expediente e da proposta a ter aprobado previamente o expediente patrimonial de cesión dos espazos, ou ben estar impulsando neste mesmo momento, e neste expediente, dende logo, non consta que eso se estea a facer, e me gustaría que non lo comentase, que contestase a iso. Con respecto tamén aos espazos, están poñendo a cesión do edificio da Plaza Maior a disposición da UNED, e nos planos realmente non se especifica que espazos dese edificio van a utilizar, porque os planos son exactamente os mesmos de cando a obra planificada polo goberno anterior vostedes a modificaron e cambiaron as aulas precisamente que estaban destinadas á formación da xente e da mocidade, pois foron eliminadas para dispoñer de dormitorios. Polo tanto, outra cuestión tamén que xa se falou aquí, que falta un documento clave de análisis que dé soporte a petición de uns determinados graos e non a outros concretos. Vostedes están a darlle agora, evidentemente, un uso que perfectamente encaixaría coa idea inicial que tiña o centro cívico e non o Artistea. Agora, a UNED, en este convenio, lles exixe unha serie de espazos como son salas de titorías, aulas, despachos para xestión administrativa, bibliotecas ou salas de lectura, informática, incluso salón de actos. Neses planos, de verdad que non se aclara exactamente que espazos van a utilizar
e si necesitan algunha adaptación para poder utilizalos como eles Pode ir precisan. rematando, por favor. Nos gustaría saber se ao mesmo tempo, Presidenta, se é compatible esa actividade educativa co Artistea que vostedes teñen montado aí agora, o que vai a acontecer cando haya actividades do Artistea, ou é que van a renunciar a esas actividades para que solamente se lle dé prioridade a UNED. Me gustaría que me contestara, grazas. Moitas grazas. Ten a palabra o señor González. Bueno, la parte do catálogo educativo corresponde directamente á propia universidade estipulalo e leválo a cabo, non? Porque eles son os que analizan precisamente un pouco as necesidades do público en función das demandas. En canto ao espacio, ahora mismo seguimos estando no espacio de Artistea, pero o futuro é leválo directamente á nova instalación da Biblioteca Municipal. E ali habilitarase os servicios que sean máis adecuados para que todos os alumnos podan recibir a formación máis adecuada. Con respecto aos expedientes, algúns están revisándose ahora mismo, con respecto ao xurídico temos o perfecto ok, non hai ningún tipo de problema ao respecto con eles. Moitas grazas, señor González. Ten a palabra o señor Ucha. Non sería mellor mellorar o transporte público para poder acceder ao campus universitario de Vigo, por exemplo, e dotar ou exixir ao seu partido político que deixe de desmantelar a educación pública? Non tería algo máis de sentido eso? Pregunto. Non tería algo máis de sentido que sea a xente de Pontareas que decida estudiar en Vigo poida ir en 25-30 minutos ao campus en lugar de ter todas as problemáticas que ten? De verdade, claro, que non deixa de ser... O diseño da biblioteca ahora acaba de decir que vai pasar para a biblioteca. Non sei se iso está contemplado, está falado coa UNED, ou se me escapou a min, o mellor, da memoria, e non o vin, pero creo que aquí non hai nada na memoria, non aparece nada sobre eso. O sea, parece un pouco así como improvisado, chapucero, a correr, ¿no? Como, vamos a sacar esto, que vende un pouco, ¿no? Que tal e cual, e xa está. Pero que son dos títulos universitarios, non estamos falando de sacar uns cursos de verán da UNED, con todos os respetos aos cursos de verán da UNED, sino que estamos condicionando o futuro académico das persoas que se vayan a matricular, que poden ser daqui ou non, porque son outras particularidades da UNED, non? Entón, eu creo que como, sí, pode quedar bonito, pode vender, pero non hai un sustento riguroso, é dicir, ao final, as propostas se resumen no que dixo antes Juan Carlos, de vamos a tirar para diante, sabe, rollo, vamos a tirar para diante, ainda que vayan con bueno, pues joder, que costa facer as cosas un pouco máis despacio e facelas ben? Pues non sei, se falou coa Universidade de Vigo, se falou coa Universidade de Compostela, se falou coa Universidade de Coruña, claro, se fixo un análise, se falou coa UNED da análise de necesidades reais ou simplemente que, bueno, a UNED sabemos como está tamén, non? En que fase está. E sabemos que está un pouco tamén a desesperada en moitas fases, o sabemos. Non, me refiro, eres consciente deso tamén. Entonces, quizáis hai que darle un pouco máis de sentido educativo a todo isto, porque, se non, ao final, sí, sona moi ben, inteligencia artificial, dentro de 4 días isto pasa de moda e nos comemos un grado de inteligencia artificial pagando 90.000 euros e non sabemos para que sirve. Como pasou con tantas outras cousas que se fixeron no seu momento porque era o que tocaba nese momento, porque era o pic, ¿no? Como dicen os chavales. Pois, bueno, non sei, eu creo que es que non hai por onde coller isto. Moitas grazas, señor Ucha. Ten a palabra a señora Fernández. Bueno, pois, concelleiro, escoitando a vostede, a verdade é que nos xenera todavía máis dudas. É dicir, o catálogo depende da UNED, pero vostede dixo antes que isto era algo bo para Pontareas e que se había analizado e que iba a ser fantástico e maravilloso. Non entendo. Non hai nada diso incorporado ao expediente que xustifique as súas verbas. Despois, se pretende facer un gasto de máis de 300.000 euros en algo que non sabemos como vai a funcionar. Despois fala da ubicación. Non, bueno, primeiro vai para aí, pero despois entón vai a ir para a nova biblioteca, pero é que no convenio pon que o cambio de ubicación ten que ser aprobado por eles. É dicir, isto non ten nin pés nin cabeza, concelleiro.
O expediente de cesión de uso do edificio da Praza Maior, que é onde vostedes o queren ubicar, non está. Polo menos a nós non se nos deu acceso a él. Entón, claro, traer as cousas así non parece moi lóxico. E insisto, non é que desbotemos a proposta. É dicir, a proposta en principio podría ser unha proposta interesante, pero se ven documentada, se ven avalada por uns informes que efectivamente a priori nos amosan que esa inversión que imos facer de cartos públicos é unha inversión xustificada, que despois, bueno, pois se avalará, non? Se seguimos, se continuamos ou non, pero en principio, para poder facer esa inversión de cartos públicos, ter unha certa seguridade de que non o facemos porque agora de feito se nos ocurre que non, sino que hai uns datos detrás, hai un estudio detrás que nos aconsella que iso é posible. E insisto tamén no que existía na primeira intervención, é importantísimo o transporte público actual ao campus da Universidade de Vigo, que realmente esa sí que é unha demanda da veciñanza de Pontareas. Nada máis. Moitas grazas, señora Fernández Soaje. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, traen vostedes hoxe aquí este expediente como se fora a primeira vez que se falara da UNED, da implementación da UNED en Pontareas, e, bueno, leva xa un tempiño traballando e facendo cursos, mas ve cursilliños, cursos que coinciden moitas veces coas mesmas temáticas e o mismo que o que se fai nas parroquias, bastante máis barato e con bastante máis afluencia de público. Entón, agora, o que traen é a ensinanza regrada. Unha ensinanza regrada que nos vai a custar entre 60.000 euros o primeiro ano hasta 90.000 euros no ano 29 e outros 90.000 euros no ano 30. Que tampouco sabemos a que tarifas regula eso a UNED, porque hai outros concellos onde estos mismos grados que se van a implementar aquí, así que me parece un pouco absurdo que na mesma comarca ou moi preto sexan prácticamente os grados igual o que se vai a facer, bueno, pois que en outros concellos esa outra tarifa diferente. A parte, non solamente van a asumir o salario do profesorado, van a asumir tamén o custe do mantemento do edificio, do persoal da conserxería e da limpeza que eles lles exixen e, aparte, lles ceden as instalacións. Bueno, nos parece que para ser unha competencia que impropia, que en riba vai a dar un servicio supramunicipal, como igual que o tema do conservatorio, ao final o Concello de Pontareas ten que asumir os gastos da educación dos nosas veciñas e veciños, pero tamén das outras persoas que accedan de outros concellos distintos, porque van a poder acceder de calquer concello, desta comarca ou de fora. Calquer concello. Entonces, bueno, pois igual non é o máis apropiado, porque vostedes comprometen cartos a futuro que despois as outras administracións que sí lle corresponden non van a querer volver a asumir máis. Que xa nos está pasando con outras cuestións impropias, competencias impropias que estamos a asumir. En riba, vostede acaba de decir que non se sabe nada dese expediente paralelo que se tiña que estar ahora ou ben xa aprobado pola administración, ou senón debería estar impulsándose paralelamente a este que traen hoxe. E tamén porque vostedes pensan o mellor desplazar estas ensinanzas a outra ubicación. Eu creo que este expediente, como outros que trouxeron hoxe a este pleno, como outros que traen en todos os plenos, é unha verdadeira chapuza. Así que, evidentemente, non creo que o queran retirar, igual que fixeron as outras dúas propostas, dende logo, dende o BNG nos imos abster. Moitas grazas. Por parte do señor González, turno de peche. Quería dicir ao señor Ucha que é curioso que o objetivo é municipalizar todos os servicios e para unha proposta que traemos para aquí para a zona
coa educación pois está en contra. Sí, pero ao final son servicios, o que queremos buscar son servicios, e parece que temos que tirar para fora sempre Nós seguimos apostando pola UNED, o feito de dar este paso e pola demanda que está tendo a xente preguntando, porque é necesario, sobre todo para aquelas persoas maiores de 25 ou de 40 anos que traballan e queren aproveitar tamén para sacar algún título. Eu fui un deles que tuve que sacalo e, teño que estar agradecido, sinceramente, por este tipo de facilidades. Consideramos que é un paso importante para non só Ponteareas, sino a contorna nosa. Moitas grazas, señor González. Bueno, nós o que tiñamos ata de agora era a extensión da UNED, non era a aula da UNED, que é a que permite levar grados adiante. Os grados non van a estar repetidos, van a ser exclusivamente aquí en Ponteareas, estes 2 grados. Primeiro temos que aprobar isto, ser aula da UNED, e despois é cando se comeza o inicio. De todas as maneiras, recordo, Pontevedra ten, Vigo ten, Porriño ten, e comenzou antes de que o PP gobernase, e Tui ten. É dicir, nós tamén nos queremos sumar, temos a oportunidade, xa comenzamos isto con a extensión da UNED e agora queremos mellorar e darlle a oportunidade a aquelas persoas novas que queran estudar ou non tan novas, a idade non ten aquí precisamente cortapisas, e sí, para recordarlles, como sí que tamén temos memoria, nós fomos o Concello que daquela cando existía o CUBI, e aí teñen o máximo responsable que Juan Carlos González Carrera era o concelleiro de ensino daquela época, pagaba precisamente e axudaba para a xuventude daqui de Ponteareas poder asistir en autobús ao CUBI. O que pasa que vostedes como que non queren lóxicamente, todo o que levemos nós cara adiante, facer todo o posible para que non salga adiante, sendo unha boa iniciativa, a universidade pública a distancia, e nós, por iso, o traemos, porque estamos convencidos. Cando falan de que queren, non se organiza, todo e de repente, non sabemos planificar, nós, efectivamente, nós somos aquí os únicos que non sabemos pensar, que non sabemos planificar. En realidade é que temos que aprender muitísimo de vostedes, a ver se quedamos máis a miúdo e nos dicen como temos que facer todos os días. Bueno, pasamos á votación, votos a favor. Abstencións, votos en contra. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que a aprobación se procede da revisión de prezos do contrato de servicio de recollida e transporte de refugallos sólidos urbáns, xestión do punto limpo municipal e limpeza de área público do Concello de Ponteareas. Ten a palabra o señor Cao. Sí, boa noite a todos. Perdón. A proposta que se leva ao pleno da corporación, por tratarse do órgano competente, obviamente, é a de revisión de prezos respecto do contrato de concesión para a xestión indirecta do servicio de recollida e transporte de refugallos sólidos urbanos, xestión punto limpo municipal e limpeza da vía pública. No pasado mes de xulio, a empresa adxudicataria do contrato presentou a solicitude de revisión de conformidade co estipulado na cláusula 5.1 do prego de prescripcións técnicas, onde se detalla a fórmula de revisión de prezos aplicable ao contrato existente ata o pasado mes de marzo deste ano. O expediente consta a mesmo co informe conxunto e ditame favorable emitido por Secretaría de Intervención en data 23 de xulio pasado. En consecuencia de conformidade co anteriormente indicado, propoño ao pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar a revisión de prezos do contrato referido á anualidade de 2025 de acordo coa fórmula recollida na cláusula 5.1 do prego de prescripcións técnicas. Segundo, autorizar e comprometer o maior gasto derivado da revisión de prezos
na anualidade 2025 do contrato de xestión de servicios que ascenda a contía total de 31.723,71 euros. Terceiro, autorizar e comprometer por un importe de 7.930,93 euros a actualización das mensualidades correspondentes aos meses de xaneiro, febreiro e marzo do ano 2026, con cargo á mesma aplicación orzamentaria. E cuarto, notificar á empresa adxudicataria o presente acordo cos recursos pertinentes, así como dar traslado do mesmo aos departamentos de intervención e tesorería. Reseñar que isto non é unha cuestión novedosa, senón que xa se produxo ao largo da vigencia deste contrato durante o transcurso de todos os anos estas revisións de precios, o sea que non é algo novedoso. E por o momento nada máis. Moitas gracias, señor Cao. Ten a palabra o señor Ucha. Está claro que a empresa sempre gaña. E máis esta. Evidentemente, nos xa dixemos por activa e por pasiva que o noso modelo é a municipalización, e aproveito para recordarlle a Ricardo que municipalización significa que queremos que os servizos que están privatizados municipalos, pero non coller competencias de outras administracións para facelas municipais. Vale? É dicir, nós queremos, se queremos os servizos públicos, pero queremos municipalizar os que están privados, ¿vale? Que se non, claro, es que como xa é surrealista toda a realidad. Pero sabes que pasa? Que o servizo nin mellora, nin se cumple co establecido. Mira, nós, a principio de legislatura, presentamos unha proposta que a Concelleira de Servizos Sociais e de Saúde dixo que sí, que eso se iba a facer, que non sei que era a recollida de material sanitario e a recollida de material específico de diabetes. Ainda estamos esperando. Como foi unha proposta de Ponteareas en Común, parece que non corre presa. Algo tan sinxelo como eso, algo tan simple como eso, que solucionaría parte da vida cotidiana de moitas persoas en Ponteareas, non se fai. E iso se propuxo en 2023, se volveu a reiterar, se volveu a mandar algún escrito, algunha solicitude por escrito. A Concelleira dixo, sí, eso se vai a facer, e nada, se sigue sin facer. E logo, a realidade, evidentemente, isto está firmado nun pliego de condicións e a administración ten dúas opcións, ou cumplilo ou enfrentarse a unha batalla legal que seguramente perda. É así. Evidentemente, a consecuencia de privatizar o servizo ten isto, ¿no? A empresa, se tú non o pagas, o vai a reclamar. Evidentemente, nós, como non estamos de acordo en privatizar este servicio, pois non vamos a estar de acordo en seguir alimentando esta roda. Pero que o que pasa, eu non sei se vos escoitades a cidadanía, supoño que sí, e é que a xente está desesperada co servizo do lixo. Desesperada. Polo menos nos barrios que eu coñezo. O sea, nós analizamos en Ponteareas en Común que agora mesmo a xente necesita saber que servizo ten contratado, porque hai xente que non sabe ni o servizo que ten contratado. É dicir, nin os criterios de recollida, porque en algúns lados pasan 2 días a semana, en outros lados pasan un día pasa o camión e non para non sei que contenedor, para no de abaixo, cambian os contenedores, non lavan os contenedores cando os teñen que lavar, vostede é coñecedor deso. Se nos vendeu que con novo contrato se iba a mellorar, que non sei que, o novo contrato está vixente, e non se mellorou, ao revés, non se mellorou. A cantidade que falábamos non se mellorou nin de lonxe. De feito, nalgúns barrios se emperou. Se fixo uns cambios de contenedores que se truxeron os do pobo, se puxeron no rural, algúns estaban rotos, outros tiñan as tapas defectuosas e o cheiro en verán era insoportable. Se volveu a cambiar os contenedores porque eso era insoportable. Donde había 2 contenedores pasou a haber un de maior capacidade, pero que pasa? Que o camión non é capaz de recollelo porque non curvan. Hai uns jaleos que non hai por onde collelo. A xente está facendo patrullas veciñais para comprobar que se laven os contenedores. No barrio onde eu vivo, a xente non sabía nin que tiñan, cando tiñan que lavar o contenedor. E iso que tivemos unha reunión específica para tratar eso. E a xente é como a perxe que non lavaron nunca. Se reclamou e outro día entón pasaron con camión a lavalo. Estaría ben que viñeras comigo a lavalo. Tuve que coller a carche e darlle eu despois. Esa é a realidade. E estamos pagando ese servizo. Esa xente, esa empresa nos cobra ese servizo. Eu entendo que é difícil, evidentemente complicado, porque estamos falando de recoller basura a 23.000 persoas, en unhas condicións de distancia e de dispersión potentes, pero é que a única forma de recuperar, a única forma de recuperar isto é recuperar a soberanía e empezar a gestionar nós directamente isto. Xa se fixo, Isto xa se fixo e se fai en algúns lugares. Entón, o servizo do lixo agora mesmo é un dos principales preocupacións da veciñanza de Ponteareas. Entón, eu creo que hai que darlle unha volta a isto. Grazas, señor Ucha. Ten a palabra o señor Pérez Prego. Bueno, nada, moi breve. Como ben se decía, este é unha
unha cláusula que hai que cumprir ou pleitexar, non hai outra cousa era necesario traer este ano, bueno, se non se hubiera dilatado a adjudicación do novo contrato, probablemente este ano non hubiera que estar en este escenario, eso tamén é algo que está aí e que xa debatimos no seu momento, de cando se cambiou a maneira de xerar os plegos para este novo contrato e, polo tanto, este tampouco ten moito máis recorrido este punto que nós vamos a externos porque entendemos que é un cumprimento do contrato e que, como ben se decía, só cabe a pleitear para acabar perdendo e, polo tanto, tendo que acabar pagando máis. Outra cousa é se era evitable estar este ano facendo esta prórroga, creemos que sí, se hubieran feito as cousas de outra maneira cando vostedes chegaron ao goberno, non foi así e, por tanto, teñen que volver a traer vostedes esta actualización de precios en este momento. Por a nosa parte, nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Pérez Prego. Ten a palabra o señor Bouzó. Ben, este asunto, bueno, dá para o que dá ou para o que se queira que dé tamén. É certo que sobre o fondo da proposta pois non hai maior cuestión, non hai maior obxección, é unha revisión de prezos prevista no contrato, aplicado en período de máis, o que efectivamente a empresa estivo continuando a prestar o servicio por decisión do Concello e, polo tanto, debe ser así. Non ten, ademais, fundamento avalado polo Tribunal Supremo, que xa manifestou que tamén debería ser así, pero en todo caso nós consideramos que hai algunha cuestión que podía quedar máis concretada no expediente, sobre todo por claridade, non só para esta corporación, sino para a veciñanza. Por exemplo, respecto dos 7.930,93 euros correspondentes a xaneiro, febreiro e marzo do ano 2026, nos consideramos que estaría ben aclarar se isto xa corresponde a regularización definitiva dese período e se, polo tanto, con ela xa quedaría pechado económicamente esta prestación de servizo ou se, pola contra, simplemente se están actualizando ao prezo do 2025 e aínda queda pendente algunha revisión ou modificación posterior que corresponda a este ano 2026. É algo que consideramos sinxelo aclarar, que paga a pena deixalo definido, ademais nun momento como este, no que estamos xa ao final do contrato, entón, agradeceríamos que sí que nos desen resposta a esta cuestión. E poderíamos, non vamos a alargar tontamente, pero poderíamos tamén falar neste punto de algo relacionado co punto anterior, co anterior de varios atrás, da ordenanza de convivencia e de civismo. Falábanos nesa ordenanza de convivencia e de civismo da prevención, da concienciación, e agora que falamos do lixo, pois estamos vendo tamén nestas datas, como estamos cada día, sobre todo nas parroquias, cada día vendo máis puntos de lixo amoreados nas distintas parroquias. Nós, evidentemente, non vamos a ser carroñeiros con isto. Nós sufrimos fotos, cando estábamos no goberno, fotos nas redes sociais criticando o goberno desa actuación. Nós non íbamos a facer iso. Nós entendemos que ten que haber civismo, que ten que haber un pouco de convivencia por parte da veciñanza, e para iso é necesario que se poñan en marcha esas campañas de concienciación, que aparte sabemos que a empresa está disposta a facelas e corresponde facelo. Entón, sí que aproveitamos para pedir un pouco iso, porque estamos vendo que tristemente están acumulando demasiados puntos que cada vez son máis difíciles de atallar. Sabemos a súa complexidade, de feito xa vimos como en algúns incluso hubo que colocar unha rejilla para que a xente deixase de facer ali un punto de vertedura incontrolada. Entón, que tamén se faga un pouco esa cuestión, e comentámoslo aquí porque viña a conto, pero queríamos preguntar sobre esa cuestión do que corresponde a xaneiro, febreiro e marzo do ano 2026, se non lo pudese aclarar o concelleiro. Gracias. Moitas grazas, señor Bouzó. Ten a palabra o señor Cao. Sí, vamos a ver, Manuel. É indudable que ti apostas pola municipalización do servicio, co cual vai a ser complicado chegar a un entendemento co que é o tema da concesionaria e demais, non? Pero que si che podo dicir que, eu, desde o meu punto de vista, polo que a min me chega, non teño esas queixas tan tal. É indudable que estamos nun momento de cambio que sí está afectando e, lóxicamente, habrá que esperar ao mes de, eu calculo, máis ou menos outubro, novembro, en que dispondremos xa de toda a maquinaria, dispondremos de todas as
digamos, de todas as máquinas e de todos os efectivos necesarios para que o contrato teña a plena capacidade de realizarse, digamos, non? Despois, con respecto ao señor Bouzó, pois sí, é definitivo a revisión. Efectivamente, ten vostede razón, é un punto que nos preocupa moito, porque efectivamente cada vez loitamos máis contra eses puntos negros que inclusive se fixeron algúns cambios de illas e máis para de alguma forma evitar, pero bueno, vemos que cambiamos de aquí para outro lado e volvemos a ter outro. Estamos a veces enviando escritos, ainda que non sei se a vostedes lles chega en ocasións de tal, porque, bueno, fais unha revisión a veces de todas estas, cando hai este tipo de vandalismo, digamos, porque non se pode chamar outro tema, se revisa toda a documentación que se pode atopar. En máis dun caso, si atopamos algún dato de alguna persoa ou demais, o que se envía un escrito advertíndolle de que na próxima ocasión de tal. Pero, bueno, ao final, na próxima ocasión, o mellor, ten máis cuidado e non se fai, digamos, ten a curiosidade de que non chegue ningún dato persoal, non? Pero sí é un tema que nos preocupa moito e, de feito, ainda onte viña na prensa que, por exemplo, o Nigrán creo que chegaron a multar con 100.000 euros a 4 vecinos ou 4 empresas polo tema do tal. E aquí, seguramente, a mí non me gustaría, pero seguramente teremos que chegar en algún momento a tomar alguna decisión dese tipo. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Cao. Nada. Señor Ucha. Si, eu vaya por diante que lle agradezo o esforzo, Suso, porque sei que o está facendo e que lle pillou aí tamén ese momento de cambio que seguramente tiña moita máis intensidade de traballo e lle gustaría poder estar todo activo que querería, non? E si, eu eso o agradezo e estamos en posicións políticas moi diferentes. Evidentemente, non nos queda outra que comernos o contrato de FCC, porque está aí, está aprobado, e dentro dese contrato de FCC o que podemos aportar á cidadanía e que, polo menos, sexamos os primeiros fiscalizadores de que a empresa cumpla co que está acordado. E, evidentemente, tamén co civismo e esas mismas patrullas, vamos a chamar veciñais, fan esa propia labor de concienciación. Polo menos nos barrios dos que falo eu e no que eu vivo especialmente. A xente fai unha labor de concienciación, de revisar os puntos negros, de intentar que non se fagan, de ir coas persoas a ver onde se poden colocar as sillas para que podan estar mellor, que molesten o menos posible. É dicir, se fai, incluso te digo, se carchean os contenedores cando é necesario. Si eu creo que eso se fai en todos lados. Se fai en todos lados. Que é certo que se foi perdendo a cultura tamén de facer eso. E logo hai outro tipo de actitudes que, pois, bueno, que non se fomenta mellor os restos vegetais, que en moitos lugares se botan directamente os contenedores, tío sabes, tío sufres tamén en primeira persoa, sabes, me refiro que hai lugares onde xente que baixa de outro barrio e te trae 5 bolsas de erva e chas mete nun contenedor, que te enchen os contenedores, cando eso en 3 días quedaría reducido a unha bolsiña de nada. É dicir, eu flipo co que me cabe nun composteiro, sabes? O sea, eu comprei un composteiro en Merlín e non paro de botar cousas para aí. Parece que alguén o come, sabes? Pois se fomentáramos eso, pois a mellor sería máis fácil. Que pase? Claro, a ver, a empresa gaña cartos, non hai máis. Entón, bueno, nós, na medida das posibilidades de que se poida facer, isto, é algo que preocupa directamente a veciñanza, porque ao final é calidade de vida. Unha boa xestión dos residuos é calidade de vida. Entón, bueno, sobre o punto concreto, pois, que non dá para máis, pero sobre outro, pois, bueno, eu creo que, pois, bueno, agradecer o esforzo que faz, e iso sí que, pois, o queremos decir, claro, evidentemente. Moitas grazas, señor Ucha. Ten a palabra... No, vale, ten a palabra... Tampouco. Bueno, tampouco. Nada, solamente comentarlle a Manuel que, bueno, que agradezco as súas verbas e, bueno, é que lle pido un pouco de comprensión e se digo que seguramente a finales deste ano vaime a dar a razón de que vamos a contar con un servicio pleno e do que a xente vai a estar orgullosa. Moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Sí, sí. Sí.
Pasamos á dación de conta dos decretos ditados no período comprendido entre o 16 de xullo 2711 ao 15 de agosto de 2026 3161 e pasamos ao rogo presentado por Pontareas en Común. Número 15. Pois mira, ti, Silvia, como vamos a acabar o pleno, con este rogo que presentamos o 17 de marzo do 26. Non sei se sabes, supoño que sí, non o sei, que as organizacións políticas, sindicais, veciñais, educativas, culturais, ecoloxistas, pacifistas, calquer cousa que se pareza a un poquito de progresía, calquer cousa que se pareza a eso ou que leve unha bandeira que non lle guste, sistemáticamente hai vandalismo da nosa cartelería. Mira, Pontareas en Común puxo os cartéis do acto de media legislatura, debían de ser, non sei, había un par de cuadrillas, 10, 11 da noite. Ás 12 da noite xa non había ningún cartel. O día seguinte, pola mañá, percorrín correndo, porque sabes que me gusta correr, percorrín correndo os lugares onde había cartéis e quedaban un par deles na rúa de Redondela. O resto estaban todos arrancados. O Bloque incluso chegou a ter carteles onde lle arrincaron solo o logo do Bloque, sabes? Estaban en contra da demolición, pero non que puxera o Bloque. Pero sistemáticamente, a xente dos colectivos educativos viron vandalizadas pancartas. Incluso hubo colegios e institutos que denunciaron públicamente que se les vandalizou o tablón de anuncios quitando cartéis de manifestacións. E así, sistemáticamente. Sistemáticamente. E non se fai nada. Non se fixo nada. Evidentemente, sabemos que non sodes vós, claro. Ahora, hai unha cousa tamén que por omisión, pois tamén se pode actuar. Entón, se nos está vandalizando sistemáticamente, se vandalizou algo que presentamos as tres forzas políticas en numerosas ocasións, especialmente unha, se vandalizou a placa do cementerio. Logo non se repuxo, pero bueno, se vandalizou 2 veces a placa do cementerio, en memoria de xente asesinada e represaliada. É dicir, calquer cousa que teña que ver cos dereitos humanos se vandaliza de forma sistemática en Pontareas desde aproximadamente o ano finais do 24, principios do 25, non sabemos exactamente o que. Claro, cal é a solución a isto? Entón, nós o que propoñemos é, primeiro, a condena pública desto, que votamos en falta que se hai unha condena pública da vandalización dos nosos cartéis, das organizacións políticas, dos colectivos. É dicir, condenar públicamente que se coarte a liberdade de expresión das organizacións, eu creo que iso é básico, e logo facer algo para impedir que isto siga sucedendo. Ten a palabra o señor González Carrera. Vaya por diante, señor Ucha, que por suposto que condenamos públicamente calquera destes actos e acción directa para impedir que isto siga sucedendo. Eu digo yo como o sinto eu, como sentimos. Non é cuestión solo de que solo sean os de izquierdas, que parece que estáse votando aquí a culpa dos da dereita, é dicir, é un problema de vandalismo, é un problema, desde logo, de unha atitude antidemocrática, de non entender de que os demais tamén que todos temos espacio para colocar, desde logo, os panfletos, as publicidades, e tamén lle podo dicir que nós tamén sufrimos iso nos seus momentos, non lle estou dicindo, non estou justificando nada, é dicir, a libertad de expresión, a mí non me molesta que un partido político poña unha información, a súa información, sempre basada no respeto, desde logo, a todos. Entón, por suposto que por parte do goberno local condenamos públicamente calquer tipo destes actos. Moitas grazas, señor Carrera. Sendo xa as 12 da noite, levantamos a sesión.